Boa tarde a todos e a todas. Damos comezo ao pleno do 3 do 7 do 25 coa seguinte orde do día. A aprobación se procede da acta da sesión ordinaria do 5 do 6 do 25. Non hai nada, queda aprobada. Dación de conta das resolucións da Alcaldía dende o número 604/2025 a 742/2025. Punto número 3. Aprobación se procede do recoñecemento extrajudicial de crédito 2025-3, proposta 2025-G006/000172. Paso a palabra ao concelleiro de Facenda. Hola, boa tarde a todas e todos. Bueno, traemos aquí a proposta de aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito 2025/03, que son facturas, bueno, xa se trouxo no anterior pleno, se retirou para aportar facturas e aclarar algunhas cuestións. Son facturas non incluídas, o sea, incluídas no presente expediente, corresponden a servizos, obras, suministracións derivadas do 2024 que quedaron pendentes de imputación nese exercicio. En canto ás aclaracións solicitadas por parte da oposición, en comisión xa se aclarou algunha, como era o tema do desbroces, no que resumidamente, as partidas de Érbedo con outras podas contratadas se corresponden con traballos diferentes, e en canto aos traballos executados ese fatídico día que decía por parte da voceira do Partido Popular do 28 do 10 de 2024, solicitamos aclaracións á empresa e ten albaráns internos e realmente ningunha reparación se realizou o 28 do 10. Para aclarar as diferentes partidas e resumindo aquí, o EMIT 04, a factura que se emite EMIT 04, o traballo realizado foi o 5 do 10 de 2024, a seguinte factura que se indica co albarán do mesmo día, a reparación é a EMIT 05 e a reparación foi realizada o 16 do 10 de 2024, EMIT 07 é a outra das 6 que contaba con ese día, a reparación foi realizada o 19 do 10 de 2024, EMIT 9, a reparación foi realizada o 24 do 10 de 2024, EMIT 31, a reparación foi realizada o día 19 de outubro de 2024 e a EMIT 32, a reparación foi realizada o 18 de setembro de 2024. A empresa se poñería a teclear ese día 28 do 10 e tecleou todas as facturas e traballos realizados con esa data non sendo real e nada. E únicamente se aportaron todas as facturas, disculpar que dúas se acaban de entregar agora mesmo antes de comezar o pleno porque por erro non se notificou que xa estaban dispoñibles, si ben toda a oposición ten acceso ás facturas dende os seus ordenadores, que están todas dispoñibles para todos os concelleiros e concelleiras. Partido Popular. Sí. Mire, si no pleno anterior tiñamos serias dudas sobre este expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito, bueno, decir que dudas na súa tramitación e na obligación que existe por parte do Concello ao seu pago e no comprendemento, no entendemento da normativa non temos ninguna duda. Nos eso sí que non nos pasa. Pero que sí reiteramos que se tiñamos dúbidas e que tiñamos que analizar este gasto coas poucas facturas que temos, pois é evidente que vamos a manter o noso sentido, ou o sentido do voto que anunciábamos outro día, non? E mi madriña o tren, co que nos acaba de dicir usted agora, iso ainda é moitísimo máis grave. Nos di que hai unha empresa que suministra a este Concello, presta unha serie de servicios e que por un erro factura unha serie de servicios correspondentes a un día, ese día tan fatídico, e resulta que a empresa cometeu un erro, non? Vale, todo o mundo se equivoca, salvo que non ten boca. E resulta que este goberno, que está despilfarrando os cartos de todos os veciños sin ningún tipo de control, excedendo en casi 3 millóns de euros máis a maiores o orzamento municipal,
non é capaz de detectalo ata que veñen os tontiños da oposición a decirlo. É que iso me parece gravísimo. Gravísimo, porque nas bases de execución que vostedes aprobaron, non nas deste orzamento, sino nas do anterior, porque estas facturas son do ano anterior, o que me parece increíble é que ustedes son os responsables de suscribir e decir que estas facturas son correctas. Aquí non chegan as facturas telemáticamente aos servicios de intervención e di a persoa responsable, veña pa diante, hai que pagarlle. Non, non, ustedes as conforman. Ustedes están conformes con esta prestación. Vamos a comenzar analizando as facturas que horas temos no noso poder. Como di usted, temos acceso a elas, ten usted que disculpar que non nos acordáramos que temos a hacer. Temos que preguntar por cesto como se accede, porque eu realmente o descoñezo. Pero, bueno, horas tenemos nas nosas mans e os expedientes, cando veñen os plenos e se intenta, cando un expediente se trae un pleno para o seu debate e a súa aprobación, ten que vir completo. E os concelleiros poden pedir que se lles dé acceso á documentación. E iso é obvio. Ora, é certo que co mundo telemático que temos, pois se hace acceso a través dun enlace, etcétera, etcétera. Pero, tanto o goberno que ten que traer os expedientes aquí ao pleno como a oposición teñen que ter acceso á información. Outro día non tiñamos acceso a nada, tiñamos acceso a unha aberración. Unha serie de gastos que se fixeron sin ton ni son e sin ningún tipo de explicación. Pero agora, coas facturas e coa súa explicación, vamos a empezar con unha factura do camión de recollida do lixo, unha compra do goberno do Bloque Nacionalista Galego en coalición con 3 concelleiras do Partido Socialista, que foi lanzado aos medios de comunicación como unha compra inmellorable. Un camión de 180.000 euros, como decía a Voz de Galicia. Bueno, esta é unha noticia da COPE, 3 de novembro de 2020. Tamén temos aquí unha da Voz de Galicia, que salía na foto a anterior concelleira de Servicios do Partido Socialista, xunto co alcalde do Bloque Nacionalista Galego, o señor Juventino Trigo. Era unha compra inmellorable dun camión que valía 180.000 euros e o compraron por menos de 40.000. Un camión que foi matriculado en España unha vez foi axudicado e que non costaba o libro de mantemento nin de averías. Naquel momento, cando ustedes licitaron este contrato por parte da oposición do Partido Popular, xa se les advertiu, vai a compra de licitación. Bueno, temos aquí o prego. A historia de mantementos e reparacións realizadas na memoria aportada non se evidencian estes datos. Non aporta. Pois resulta que este mismo camión, esa gran compra do Goberno do Bloque Nacionalista Galego e do día 3 de novembro do ano 2020, mais sale un día a recoller a basura, volve á nave, esta factura EMIT 21, para que todos a localicemos. E resulta que se factura, que esta é unha das facturas que pretenden que nos aprobemos hoxe ou que apoyemos, desplazamento a nave municipal para a recollida do vehículo Actros 3877 Lugo Quilo Navarra para traslado a ITV, xa que está fuera de plazo, e de ITV a taller solicitud de urgencia. 160 euros polo desplazamento. A mayores, desplazamento para realizar la descarga de basura en la planta de reciclaje tras ser imposible pasar la ITV el día anterior por exceso de peso y avería en el eje trasero autodireccional. En la planta de reciclaje nos entregan un ticket de pesaje y vemos que hay una sobrecarga de 2.760 kilos. Precio 140 euros. O dos precios o falaremos máis adiante. Isto é gravísimo. O sea, ustedes queríamos saber quen ordenou estas tarefas a esta empresa privada. Que consecuencias tería se ese camión, que vai conducido por unha empresa externa deste concello, sin ITV, con casi 3.000 kilos de máis, que pasaría? Como pode ser de urxencia levar un vehículo a ITV que non a ten pasado? Quen ten o control das inspeccións dos vehículos do Concello? Como se pode xustificar esta actuación de urxencia e contratar a unha empresa
a unha empresa privada. Eu non me imagino que aquí sucedera un accidente. E ainda por riba con unha sobrecarga. O sea, o vai levar a ITV cargado. Ni siquiera o Concello foi capaz de ir a vaciar a carga da basura. Isto é gravísimo, gravísimo. E como estoy máis. Nos gustaría tamén saber, bueno, non sabemos se se cometería algún delito, pero unha rastra de infraccións administrativas bastantes, bastantes e moitas. ITV fora de plazo, sin control, cargada con máis de 3 kilos, unha empresa privada conducindo, algo urxencia se justifica, 160 máis 140 euros por levar o vehículo a ITV, o levan a planta de tal. Bueno, así son todas. A barredora, desplazamento a nave municipal, 160. En un lado son 160, en outro lado son 140. O trator, porque os desplazamentos é de traca, Desplazamento tamén, 160 euros. Nos gustaría saber por que hai que desplazarse, que é un taller móvil ou o que. Desplazamento de outro camión da basura, 120 euros. Todo isto, as desplazacións, a maioría son de urxencia. Temos moita desgracia. Tiñamos un día fatídico que era ese de outubro, pero despois as reparacións todas son de urxencia. Non hai nada, levar a ITV de urxencia, non é algo, é unha cousa que che salta un mensaxe no móvil e che dice cadúcache a ITV. Non hai maior previsión. Entón, dicen aquí, con solicitud de urgencia por rotura de anclajes de cierre de la placa de contenedores por introducir una secadora en el compartimento de carga. Bueno, sinceramente, a ver, non dudamos que isto seña real, pero un pouquiño de control. Non, na prestación dos servicios, eu creo que calquer persona con pequena capacidade. Non é introducir que che vai uns ferros no medio, que estropeen o carga do material. Unha secadora meteron ali. Por favor, Dios mío. Control. Estas facturas pasan por ustedes. A oposición ten acceso, como decía o concelleiro de Facenda. Teño que reconocer, temos que preguntar ainda como. Pero ustedes sí que teñen acceso a un montón. E isto non lles escapa. 120 euros por desplazamento. Xa non son ni 40, ni 120, ni 160, son 120. Xa varía o desplazamento. O taller está no mesmo lugar, o Concello está no mesmo lugar, se desplazan a nave que é propiedade do Concello no mesmo lugar, pero, curiosamente, debe ser pola fluctuación do combustible dos vehículos, vai variando os gastos do desplazamento. Alquiler cesta da electricidade. Nos gustaría saber que pasou co vehículo dos electricistas. Pagamos por alquiler 2.740 euros. Mais IVA, o que hai que sumar todos os meses que alquilamos. Estamos falando de alrededor de 10.000 euros. Pero resulta que cando chegamos á factura do amaño da electricidade é un mes. É un mes de amaño. Entre un día, un mes, o teñen amañado. Por que pagamos 9.000 euros de alquiler? Por que alquilamos a cesta dos electricistas? Tamén pode ser que ora teñamos máis electricistas que non constan na RPT. O cal dudamos. Quero dicir, que igual vostedes volveron a pagarlle outro carné a outro traballador e o puxeron de electricista, sin que nos enteráramos. Que moitas resolucións da alcaldía igual se nos pasan por diante. Non ten máis explicación isto. Gravísimo. Vehículo cangú. Desplazamiento. 120 euros. Isto é xa por sistema. É como cando te subes nun taxi. Vai ter tarifa mínima, 7 euros, 5 euros. Aquí, o que pasa é que varía. Depende se o taxi o colles na Coruña ou o colles en Lugo. 120 euros. E outra solicitude de urxencia, hombre, bueno, por resto tamén, xa da secadora ou tal. E resulta que a sustitución de urxencia é que o cuenta kilómetros non funciona ben. Para desplazarse por Fene, a Cangú. E iso é urxente, é algo super urxente, e por eso teñen que pasar estes importes. Bueno. O que lle preguntábamos outro día, que un taller con o cual nós non temos nada en contra,
porque é un suministrador. Pero claro, lles pasan estas cousas, ustedes contratan estas cousas, un taller pasa unha factura por desplazamiento, como non, e desbroce de fincas. Manda truco. Con solicitud de urgencias. EMI 13. Todo fai con solicitud de urgencias. Parece o 061. Solicitud de urgencia para a preparación de la fiesta de la cofradía. Pregunta. Ustedes, un día chegou aquí a cofradía de mariscadores e dixo, o ahora mismo, mañán vou a facer unha festa. Non é verdade. Ustedes saben perfectamente cando as distintas asociacións e sociedades, como sabemos todos, van a desarrollar determinados eventos. Por que o publican? Saben por que o publican? Porque queren que vaya xente aos seus eventos. Non din, mañán fago as letras galegas no mes de xullo. Non, as fan no mes de maio, variarán os días, pero se anuncian. E a festa desta da cofradía está máis que anunciada. E a asociación da cofradía lles pediu a súa colaboración. E entonces, por tanto, ustedes poderían haber dito que non, ou puderon decir que sí, como é obvio, pero urxente non é. Pois aquí a factura. 1512. As facturas do camión cesta, a de un mes. Aquí o desplazamento xa debeu de ser porque chega a cesta antes co camión, xa foron 80. Non, igual polo tempo, 80 euros o desplazamento. E a reparación foron 1.200 euros, que consistiu en demostrar latiguillos, que tamén é unha pregunta que facemos moito agora, revisando estas facturas. Jolín, de verdad que temos mala sorte. Entre o día 20 de outubro, e a cantidad de latiguillos que se estropean os nosos coches, porque en todos, chico, en todos. Camión da basura, cambiar latiguillos. E un apartado moi importante. Engranaxe, 80 euros. O engranaxe tamén, cada vez que os nosos coches entran no taller, digo os nosos porque somos de todos os que vivimos aquí, que os pagamos con nosos impostos, tamén engranaxe 80 euros. Deben de estar ben secos. Outra máis. Desplazamiento a aparcamiento municipal para traer el taller a taller e de taller a aparcamiento vehículo Citroën ZX. 120 euros. Desplazamiento, 80. Este é lo mismo, Nave municipal desde taller a nave municipal, 80 euros. O sea, vuelvo a repetir, isto debe ser por la fluctuación dos consumibles, van allí a Larache, ven, cando sube, cando baixe, entonces a factura farán conforme. Non se cortan ustedes nada. Pero nada. Desplazamento de traballos realizados. Recollida de basura. Un taller. Un taller o contratan ustedes, aparte das empresas que temos que prestan, aparte do servicio propio municipal de recollida de basura e a empresa externa que temos de recollida de basura, ustedes contratan a un taller desplazamiento a Barallobre con camión grúa alquilado e 2 operarios para recogida de contenedores e recogiendo basura de contenedores. E traslado a nave municipal para vacialos no camión recolector de basura. Unha vez vacíos e limpios, se trasladan a destino de origen. 1040. Bueno, os desplazamentos que nos fan a Perlío, solicitud de urgencia para poder abrir compuerta para depositar basura. Aquí son 80 euros. Aquí máis facturas de 191 en total. Estas son 290 tamén para un desplazamento a Perlío, para abrir os contenedores que temos en Perlío. Estas son de 580 euros, desplazamiento a Perlío tamén, diciembre de 2024, noviembre de 2024. Hai unha vez ao mes. Unha vez ao mes, ustedes teñen que contratar a unha empresa privada, a un taller mecánico, para que se traslade a Perlío e abra os contenedores de Perlío. Unha vez ao mes. Bueno, igual agora o concelleiro de Facenda nos explicará que foi por un erro e non son corresponden así. Empezamos en outubro de 2024, noviembre de 2024, diciembre de 2024. 3.754,30, a última, dos contenedores de Perlío, sumadas anteriores. E estas facturas
que nos acaba de entregar o señor concelleiro de Facenda. Tamén con desplazamento. Desplazamiento. Operario do Concello trae o vehículo e nos lle devolvemos 80 euros. Bueno, sinceramente, nos lle solicitamos por rexistro de entrada unha comparecencia a que día de hoxe a señora alcaldesa, pero que hasta hace ben pouco era concelleira de servicios e, polo tanto, responsable desta área. Creo que actuamos de boa fe, dende o Goberno se nos contesta que non foi a forma adecuada de solicitarlo. Nos entendemos que sí, porque esta concelleira que está agora mesmo falando compareceu nun pleno a solicitude do Bloque Nacionalista Galego para dar as explicacións pertinentes sobre un contrato de licitación. Esa solicitude foi presentada por rexistro e foi debatida nun pleno ordinario, sin ningún tipo de impedimento por parte do Goberno e sin ningún tipo de traba. Se o preciso é convocar, solicitar un pleno extraordinario, como din vostedes, de carga para os veciños, porque hai que pagar os concelleiros que veñen, abonar esa indemnización por esa asistencia ao órgano colexiado, pois será maneira de proceder. Nos entendemos que, por moito que nos diga aquí agora o concelleiro de Facenda, que, por certo, antes non era o de Facenda e tampouco de Servicios, era de outras concellerías, pouco ou nada nos van a aportar. Usted era responsable desta área, usted tomaba determinadas directrices sobre a contratación e a reparación e tería usted un control sobre a súa área e usted era a persona que nos debería de dar estas explicacións. E tamén lle vou dicir unha cousa a todos ustedes. Son moi torpes, porque coa que levan feito, mire, o ano pasado o Partido Socialista e o Partido Popular lle aprobou un expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito no mes de abril, que lle estábamos dicindo nós que teñen facturas ustedes pendientes. Foron incapaces de traelas con tempo suficiente para que a xente cobre a súa prestación de servicios. E lle aprobamos por canto? 1.600.000 euros, máis o que ustedes levaban gastado no orzamento do ano 2024 mediante xuntas de goberno que ao final subimos casi a 2 millóns de euros, o sea, reduciron o orzamento do ano 2024 en 2 millóns de euros que ustedes se gastaran no ano 23, con todo tipo de descontrol. Pero que agora ustedes rizan moito máis o rizo, non paran. Traen ustedes aquí un expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito que se excederon gastando o ano pasado 2 millóns e pico de euros, nos din que non quedan máis facturas, xa o segundo que traen ustedes, pretenden que sin ningún tipo de explicación, ningún tipo de control, pero non porque yo din os tontos do Partido Popular, los malos del Partido Popular da oposición, yo din os informes económicos que os fan os técnicos deste Concello, que é un descontrol, que non hai control do gasto, nada de nada. E vendo estas auténticas animaladas que pasaron polas súas mans, non polas do Partido Popular, nin do Partido Socialista, polas súas mans, son os seus encargos, son as súas facturacións. E, sinceramente, creo que teñen ustedes que dar moitas explicacións. No turno de robos e preguntas e en relación con estas facturas, non paran, máis sangrante todavía. Nos dio o concelleiro de Facenda aquí. Foi un error de la empresa, unos albaranes internos. Pero gravísimo, Dios mío. Usted lle presenta un albarán que non é correcto a alguén, a unha administración, e a administración non o detecta. É increíble, ustedes non o detectan. Non o detectan, traen un expediente aquí, veña, como o Partido Popular sempre vota a favor dos recoñecementos extrajudiciales para que a xente cobre, va adiante, e o Partido Socialista tamén. E non paran. E chega un momento que, aunque a nosa función é vigilar, controlar, a súa tamén, de existir algún erro aquí. Ustedes non percibiron algún día estas locuras. ¿Sabes por que non a percibiron? Porque ustedes están de acordo con estas locuras. Están de acordo con estas locuras. Porque, se non, cando chega un vehículo cunha mesma matrícula e 4 facturas do mesmo día, reparacións de urxencia,
lles ten que saltar. Ningún dos que estamos aquí, quero decir, tanto anterior responsable de servicios como actual concelleiro de Facenda, a seu, levamos uns cantos anos, Ustedes xa gobernaron, nós tamén, e ustedes xa estuveron na oposición. Volvemos a reiterar, nós vamos a votar en contra, nos parece unha aberración, temos que paralos, porque non teñen parón. Non lles importa nin os informes de intervención, nin os informes de tesorería. Xa non lle digo o que lles di a oposición. E non se corta nada. Están tirando tanto do fío que hasta me imagino que en algún momento o Partido Socialista analizará esta documentación e despertará, porque respecto ás facturas da electricidade que se corrixen, que esas sí que se corrixen, sabe? Esas sí que se devolven e se compensan. Deben de estar máis ollo a visor o que ven que usted está detrás. Pois a ver se con estas empezamos a estar detrás. Non vamos a votar a favor deste recoñecemento extrajudicial. Nos parece que aquí, que son 4 pinceladas, as que din eu, 4 pinceladas das animaladas que hai aquí dentro e que han estado pasando por diante de nós e que vostedes contrataron e consentiron. Nos queremos explicacións, o expediente tirará para diante, se lle pagará. Ustedes son responsables desta xestión, desta contratación, son os que traen aquí estas facturas, porque cando ustedes non están conformes con unha factura, ordenan a súa devolución, que se ve nos rexistros de salida. E ustedes han estado conformes con todo isto. Vamos a solicitar en debida forma, como ustedes nos exixiron con ese informe xurídico, esa comparecencia súa. Nos entendemos que non existiría un problema máis. Prefiren así, viremos un pleno extraordinario. Non deixamos este tema morrer, pero nos consideramos que temos unha responsabilidade como oposición e isto é sangrante. E xa, repito, son pequenas pinceladas con respecto ao expediente que se trae aquí. Partido Socialista. Boa tarde a todos. Ben, estamos diante deste terceiro extrajudicial do ano 2025. A verdade é que non xa o dixemos no anterior pleno do mes de xullo que aparcaran vostedes este extrajudicial para este pleno para darnos tempo a ver toda a documentación e todas as facturas que nos facilitou o concelleiro de Facenda. Non quero repetir algúns argumentos da voceira do Grupo Popular, pero sí é certo que nos produce inquedanza, e xa lle dixemos da outra vez, que o camión de lixo é que está na UBI completa, é que está na UBI continuamente. Lamento profundamente que 3 concelleiras do Partido Socialista fixeran fincapé para comprar este camión. O lamentamos profundamente, porque indirectamente nos sentimos partícipes. Inda que nós non éramos esas 3 concelleiras, evidentemente. Non se nos hubiera ocurrido nunca mercar un camión. O que sí lle decimos é que vostedes teñen que poner medidas. Este camión está na UBI todos os días, pois se está na UBI, 1 a 2, o damos por morto xa, e alquilamos un camión, ou facemos un rente, ou o que sexa. Xa lle dixemos no pleno anterior, hai que poñer medidas. E consideramos que as medidas non é que vaya ao taller día sí, día tamén a reparar e levemos miles e miles de euros e a factura ao final vai ser a do ano pasado, 60.000 euros en reparacións. Pois a ver, a verdade é que nos parece un despropósito. O orzamento non é que sexa estirable hasta o infinito, o sea, vostedes teñen que poñer un certo control. Dito isto, sí que decimos que tamén hai que ter control sobre as facturas, é dicir, nos analizamos as facturas, entendemos e aceptamos as explicacións que acaba de dar o concelleiro de Facenda respecto ás facturas do día 28, que eran de diferentes datas, o que pasa que a empresa lles puso a todos as facturas a mesma data. Ben, aceptamos, eso pode ocurrir, en algún momento, en alguna empresa pode ocurrir, o mesmo que as explicacións que a nós en concreto, porque as pedimos, nos deu coa empresa Érvedo, en canto a que hubo problemas de administración e que tiveron que presentar tarde estas facturas e entraron tarde no rexistro. Ben, podemos entender eso. O que sí lles pedimos é máximo control, porque o que decía a voceira do Grupo Popular
a nos chirriaba moito cando analizábamos estas facturas o domingo pasado na sede do grupo do Partido Socialista. Analizábamos as facturas e veíamos 240 euros de unha urxencia para ir a bañar un tractor, 160, 180. Sí, pero a ver, que nos parece, xa sei que pode que sexa así, non dicimos que non, pero é que todas son por urxencia, é que non sei, algún vehículo do Concello a mellor se avería e non é urxente, a mellor non hai que facer que nos vayan rapidamente a reparar ese, non sei. O caso do camión do lixo, sí, supoñemos que todas son urxentes, evidentemente, pero alguna haberá que non. Tampouco somos expertos en analizar facturas de talleres mecánicos. Eu, por exemplo, vin unha factura aquí similar, era dun tractor, a mea era dun Ford Mondeo, e resulta que o alternador que lle puxeron costou menos no tractor que no Ford Mondeo, que me costou nun taller de Fene 240 euros fai 3 semanas, non? E aquí costou 160. Pero, bueno, eso é analizando algunhas facturas que podemos, porque reparamos coches nosos e podemos analizar, pois vemos que hai cosas que sí, pero hai outras que se nos escapan. Evidentemente, que se vaya a nave a reparar unha avería eléctrica dunha Kangoo e se cobre 700 euros, home, non sei a como vai agora, e non sei se botaron unha xornada inteira en reparar ese cadro, o que fora eléctrico, non? Que seguramente que sí, que haberá coches que a mellor dan averías, polo que vemos polas redes sociales, hoxe en día os coches dan unhas averías eléctricas que son moi difíciles de... Pero, bueno, o que lle decimos, máximo control a partir de agora, esperamos que este sea o último extrajudicial. Este grupo municipal, unha vez analizadas as facturas, entende que polo ben das empresas que prestaron estes servicios, porque estamos falando de moitos miles de euros, polo ben destas empresas, vámonos a abster para que este expediente saia adiante. Tamén lle dicimos, o próximo expediente, se non o traen, ímolo mirar con lupa, e ao mellor algunhas facturas se caen. Non pode ser que estemos sempre facendo unha abstención para que se lles poda pagar a xente. A xente non ten culpa de que vostedes lles contrataran estes servicios e non controlaran tanto a contratación. E que contrataran incluso sin orzamento para poder pagar estas facturas. E tiveran que demorar ese pago hasta o día de hoxe. Pero que si é certo é que en algún momento, pois ao mellor decimos basta con algunha factura. Ao mellor non con todas, pero con algunha así, e decimos, se quere que lle aprobemos, ten que quitar esta, outras, pois que nos chirrían. Pero sirva isto para darlles unha chamada de atención, decirlle que aceptamos as explicacións que deu vostede aquí con respecto a todas esas facturas do día 28, entendemos que pode ocurrir. Tamén lle pedimos máxima celeridade para un expediente de contratación por leasing, renting, alquiler, o que sexa dun camión de lixo. Máis facturas de miles de euros do camión de lixo que veu da Alemania, parece ser, non sei se admitiremos alguna máis. A partir de agora, dese camión de lixo vamos a mirar con lupa, e a mellor alguna se cae. A mellor lles convén decirlo á empresa que lles está traballando para que, se non cobra alguna factura porque ya tiramos abaixo, logo non se botas máis arriba. Esquerda Unida. BNG. Sí, por suposto que o BNG vai votar a favor deste expediente, e a mí me gustaría preguntarlle ao Partido Popular, porque estou realmente sorprendido pola súa intervención. Se a vostedes lle reparan os coches barato, se os reparan ao momento, a mí me gustaría saberlo. No Concello de Fene, non. No Concello de Fene nin os reparan rápido, nin os reparan barato. E cando se quere facer unha actuación de urxencia en vehículos de servizos públicos, hai que pagar. E quen atope un taller máis barato, que nos avise. Que nós encantados de pagar menos. Nós encantados de pagar menos. Segunda cuestión. Os vehículos deste Concello teñen 30 anos prácticamente todos, sobre todo os pesados, que ningún de nós conducimos vehículos pesados, nem sabemos o que costa amañalos todos os días, porque non andamos neles, non? E, aínda que alguén de aquí poida saber o que costan, sabe que costa moito. Un vehículo pesado non é un turismo na comparativa que facía. Entón, e despois está
o tipo de uso e mantemento e conservación que se lle dá a eses vehículos. Que tamén hai traballadores responsables, que son os que conducen eses vehículos e que teñen que ver as pegatinas das ITVs, os chivatos do salpicadero, etc. É dicir, aquí somos moitas partes. Evidentemente, ao goberno do Concello lle corresponde dar as indicacións axeitadas ao personal por se alguén esquece que ten un deber tamén de conservación do seu posto de traballo. E iso tamén é importante, non é irrelevante. Mercar o camión foi un erro? Hoxe sí, é evidente. Pero por que se mercou aquel camión de urxencia? Por aquel diñeiro, porque tampouco había máis. Porque o Partido Popular, que eu saiba, non investeu un can en renovar a flota deste Concello. E aquel camión que se sustituiu caía a cachos, vertía pola súa caixa por todos lados. Así estaban os camións deste Concello e siguen estando porque siguen sendo camións obsoletos, coa vida útil esgotada, por non falar dun dos tractores, por non falar da desbrozadora, por non falar de outros vehículos que están, vamos, desde o punto de vista da amortización, ultra amortizados. Entón, son urxencias, evidentemente, cada servicio público que se para é unha urxencia, porque é un traballador que non ten posto de traballo, ou traballadores, no caso do camión do lixo, ou caso do camión eléctrico, que non vai un só. Claro que son urxencias. E se hai unha empresa que dá un servicio inmediato, prácticamente inmediato, e pon ese coche a funcionar, hai que poñelo a funcionar. Non queda máis remedio. Tiralo, agardar, leválo de non sei que maneira, circulando de non sei que condicións a un taller a que cho amañen, é moito máis lento e moito peor. E eu, repito, se alguén ten a solución aquí de talleres na comarca, collámoslo, eu son o primeiro en aceptalo. Porque eu son o primeiro sorprendido polo volumen. Pero cando ves o tipo de vehículos que temos e o tipo de cuidado, trato, uso que teñen, camións pesados que circulan lento, tramos urbanos que teñen un nivel de desgaste grande, e iso é así. Entón, bueno, solucións, estamos traballando nas solucións, como non pode ser de outro xeito, porque non é tolerable este nivel de gasto en reparacións. Pero, mentras tanto, que facemos? Reparar ou deixar de dar servizos? Claro, pois hai que verse aquí e tomar as decisións. Eu sei que a oposición ten a súa función, evidentemente poden criticar e deben criticar todo, pero nada do que fixemos nós, nada do que teremos nós este pleno hoxe non fixeron vostedes en anos anteriores. Nada, nadita. E pola miña parte nada máis. Bueno, pois eu como non teño ningún problema de contestar a todo o que se me pregunte, como así levo facendo durante todos os anos que levo aquí no Concello, cando se me di que dé conta de toda a miña xestión, eu teño aquí todas as carpetas que levaba mes tras mes de todas as comisións onde estaban os seus compañeiros e eu daba conta e razón de absolutamente todos os traballos. Incluso algunha vez decía, queredes que conte todo o que se fixo de instalación eléctrica? Non, porque teño falado hasta 20 minutos, cousa que vostedes igual non facían cando preguntábamos ou cando viñan a unha comisión. Están aquí todas as carpetas, toditas cheas de todos os traballos que se fixeron. Ningún problema en contestar. Claro que sí, que son moitas veces actuacións de urxencia. Desgraciadamente, sí. Pero mira, lle vou a decir unha cousa. Temos un tractor que ten 33 anos e outro 15. Temos un camión de obras, un Opel Combo, unha Palamiste, unha Ford Transit que están cerca dos 30 anos. Temos un camión do lixo que era de 19 anos, efectivamente, é o que acaba de decir o meu compañeiro, que o que veu a sustituir caía a trozos polo Concello adiante e un Iveco que ten 21 anos. Claro que necesitan reparación e son reparacións urxentes porque o lixo non se pode deixar de recoller. É imposible. Entón, claro, con respecto aos precios, os precios non os pon o Concello de Fene. Pero si lle podo decir que cando foi o do camión cesta, preguntamos a SOS e a Rico e o seu precio por día era de 180 e de 200 euros. E aquí cobraban 120, polo tanto, algo xa aforramos. Os precios non os poñemos nós, Cando fala vostede dun desbroce de fincas urxentes, sí que foi urxente, porque había o tractor se nos estropeou facéndolles traballos de axuda, como se fan tanto a cofraría como a calquer sociedade, e había 5 fincas que desbrozar pola magnitude do evento que tiñan previsto.
Miramos en todos lados calquer empresa que poidera ofrecer este traballo. Estaban en pleno momento de desbroces e non conseguimos a ninguén. Este taller tiña unha máquina que facía o desbroce rápido e ben, e fixeron eles porque non encontrábamos a ningún... Nós estábamos cos desbroces do Concello e o noso tractor estropeado. Polo tanto, se teñen esa maquinaria, por que non vamos a ir a utilizar esa máquina? Que conste que creo que este taller tamén traballou con vostedes. Creo que tamén traballou con vostedes, polo tanto, non sei, vostedes tirarían cando necesitaban e algún máis tamén, ben sei, algún máis tamén. Camión cesta, o que lle digo, 180 e 200 euros por día, este 120. O camión cesta ten, me parece que poñía aquí tamén, pois sobre 20 anos ou 20 e tantos anos. Claro, pois estropeou, ten un motor que está totalmente obsoleto e hubo que reconstruir prácticamente todo. O camión cesta non pode parar cando estamos en determinadas épocas de ano, que, por certo, ese traballador do que falan estaba aquí cando eu cheguei, e non tiña ninguna modificación na RPT. Agora sí temos un electricista. Polo tanto, é que son traballos que se rompen os latillos, señora mía, e eu que quere que lle faga? Quero decir, é que os latiguillos nin os rompemos nós, nin os rompen os traballadores do Concello, estou convencida. Os latiguillos se rompen, os camións se estropean, os precios son os que hai no mercado e que nós realmente non sei que podemos facer. Pero insisto, se vostedes teñen algún taller que saiban que ten unhos precios moitísimo máis baratos, aquí estamos para que tamén é a súa obligación como concelleiros e concelleiras deste Concello, de dar este tipo de información. Estamos traballando nun renting de furgonetas, porque tamén están en moi mal estado, e para traballar, o nivel de traballo en este Concello é altísimo e elevadísimo, polo tanto, sí que se necesita un renting, porque non hai posibilidade de compra. Un camión do lixo vale 290.000 euros. E a vida útil dun camión do lixo son 10 anos, estamos informados porque o estamos mirando. Polo tanto, vamos recurrir ao renting. Cando falaban vostedes tamén do tema dos contenedores de Marqués de Figueroa, que había unha factura que 2 días despois, os contenedores de Marqués de Figueroa levaban moito tempo con moitísimos problemas, un problema de insalubridade terrible. Levantáronse en todos, cambiáronse a caixa e funcionan perfectamente. De alí a 4 días hai alguén que abre a trapela e intenta meter, pois en este caso foi de cartón, a forza e estropea a trapela, evidentemente, eso non está en garantía. Claro que teñen que vir e reparala. Entendo que se é unha peza dun camión sí que ten garantía, cando vostede decía, e aos 2 días, non, aos 2 días, se alguén estropea, ou se ten, non digo que fora a propósito, ni moitísimo menos, pero se alguén vai a meter cartóns e se estropea a trapela, haberá que solucionalo. Pois claro que sí. Entón, eu non sei que explicacións máis quere. Que cando son de urxencia e nos atenden, sí, nos atenden, porque igual vai un camión de lixo por aí, vai un camión de lixo por Naturais ou por Figueroa derramando líquido, se paraba e ao momento acudía ao taller. As persoas do taller. Claro, esas persoas cobran por desplazamento. Pois claro que sí. Entón, é que os vehículos son antigos, que estamos poñendo solución e que hai un gasto exagerado, a nós tamén nos doi, porque podía ser que se invertira en outras cousas que fan moito máis falta para o Concello. Pero, evidentemente, cando un camión do lixo se estropea, cando un tractor queda parado, hai que solucionalo. Cando unha cesta, queda unha persoa, un traballador do Concello, queda subido a unha cesta durante 1 hora e non eran capaces de baixalo. Explicacións, as que queira. Eu non sei que máis explicacións podo darlle cando lle estou dicindo que se consultan os precios e se piden orzamentos e xa lle digo que son moitísimo máis caros que todo o que se está facendo no Concello. Partido Popular. Bueno.
precisamente, como comenzaba usted a intervención, que sempre dá tanta conta de todo, non entendemos por que non quere usted comparecer aquí no pleno e explicarnos todas e cada unha das cuestións e das dudas que o Partido Popular lle xurden en relación con estas facturas. Usted agora acaba de coller unhas pinceladas que non nos valen, porque nós non llevamos a facer aquí todas as preguntas que lle queremos facer das facturas, porque se usted tuviera algún problema en comparecer e en explicalas, aceptaría a comparecencia. Entendo pola súa intervención que a vai aceptar, non xa que tal. Por eso non entendo como se negou. É que, o sea, é surrealista, o sea, que usted non comparezca para explicar a súa xestión, non a xestión de Juventino Trigo, a súa xestión como concelleira de servicios, e explicar todas e cada unha das preguntas ou dudas que poda ter a oposición. Si o teo este tan claro, pero non me de hora, bueno, usted ama os que queira, que para eso é alcaldesa e aquí, gracias a Dios, podemos falar de as pinceladas que queiras. Non, non é eso. Usted o que me acaba de dar son balóns fora. Se remiten ustedes a un camión da basura. Mire, eu lle vou dicir unha cousa, e con eso tamén facía referencia ao voceiro do Partido Socialista. Chirría, díxolles, todas son urxentes. Levar un vehículo a ITV, e non, sinceramente, porque queremos que comparezcan ustedes aquí e expliquen, un vehículo a ITV de urxencia, non é verdad. E iso da igual a quen usted yo pregunte, porque non yo cola a ninguén. Os períodos de vixencia da ITV están marcados. Un coche conducido por unha empresa privada. Un coche con unha sobrecarga, coa basura, levaba basura encima, ni siquiera se fora a vaciar. Como é posible? Como é posible? Todas e cada unha desas circunstancias nos la ten que explicar. E iso solamente é agua de borraja de todo o que hai aquí. Din vostedes, temos unha sarta de vehículos que son moi antigos e o Partido Popular durante a súa xestión non fixo nada. Mire, non é este sitio para decirlo, pero lle vou a recordar unha cousa. Non vou a falar dos anos de goberno do Bloque Nacionalista Galego. Vou a falar do ano de goberno de ustedes. E ni siquiera me vou a remontar os anos de goberno do señor Manuel Polo, que foi o que dixo, porque ese ainda hai que sumarlle 2 anos máis, do bipartito. O goberno do Partido Popular, de Gumersindo Galego, que foi o único alcalde do Partido Popular, foi de 6 anos. Non continuos, interrumpidos. Con tal. Saben canto tempo gobernaron ustedes? Non lle sumamos os 2 anos do señor Polo. Do ano 15 a abril do ano 18. Casi 3 anos. E volveron a gobernar en xaneiro do ano 20. E estamos en maio do ano 2020. Que fixeron ustedes, hombre? Ustedes non fixeron nada. Nada de nada. Gastar sin control os cartos dos veciños. E cando din aquí coa repercusión das empresas, a responsabilidade do goberno, señores do Partido Socialista, porque ustedes, me imagino que na súa casa, por moito que lle gusten uns zapatos, non van comprar os zapatos se non teñen os cartos, ou lle deixan de ver aos da tienda. E despois é certo que o mantemento dos vehículos hai que facelos, pero ustedes gobernando moitos aniños de nuestro señor, para sacar unha licitación. E ustedes gobernaban. Me gusta que o Partido Socialista, bueno, me parece increíble que o Partido Socialista diga, lamento que esas 3 concelleiros do Partido Socialista. No, Joaquín, aquí gobernaba o Bloque Nacionalista Galego co Partido Socialista. O alcalde era o señor Trigo, vale? Non eran as socialistas, as súas compañeras, que iban a súa bola e castaban o que lles daba gana. No, e unha licitación. E aquí todos estuveron de acordo, todos menos o Partido Popular. E entonces, quen poida creer que non teñen ninguna responsabilidade ao goberno, sí que o teñen. Todos os que formaban o goberno, porque foron consentidores, autores e consentidores. E iso está claro. E sabían que compraban unha bazofia, e lles deu igual. Invertiron 40.000 euros e dicen que non teñen cartos. Entón, por que van pedir ahora un préstamo, hombre? Pa qué? Pa qué? Tanto suba electricidade, estamos afogados. Como todos. Pero que ustedes malgastan e malgastan. Que fixeron ustedes nestes anos de goberno? Por que non lle van pedir a Diputación? Por que non van pedir a Diputación a subvención? Abrimos o periódico, por que non sacan ustedes a licitación? Porque lle vou a recordar, o Partido Popular non lle faría nada en cuanto a flota de vehículos, pero é que ustedes fixeron nada, de nada, de nada. Cero patatero. A barredora, tamén é certo, o licitou unha subvención solicitada polo goberno anterior, no que o Bloque xa non formaba parte, solo o Partido Socialista, Iván Puentes. Licitou unha o Partido Popular e se tiveron os tractoretos, a barredora, tal. Despois, co remanente, por ter as contas ben saneadas, se pudo utilizar para comprar o vehículo dos policías, o vehículo de atestados.
tamén se comprou unha furgoneta. Igual a ustedes non lle gusta, pero que ustedes non compraron nada, compraron unha bazofia, unha chatarra. E, por certo, xa que vostedes falan de que non compran nada de renting, me gustaría saber, que esta era para rogos e preguntas, por que lle pagan a unha empresa 3.315 euros un vehículo do camión de lixo 2659 Madrid, Navarra, Whisky? Ese vehículo non é noso. Ese vehículo, por unha reparación. Como pagan vostedes a reparación dun vehículo que non é noso? Tamén se lles colou esa factura. Esa quedaba para rogos e preguntas, pero xa ya meto aquí. Ustedes pagan 3.315 euros. Non, porque esta pagaron. Esta está en resolución da alcaldía. Esta foi a Xunta de Goberno e ustedes a aprobaron. É unha reparación dun camión de lixo que non é propiedade do Concello. Si está en alquiler, será o propietario que terá que reparalo. Terán ustedes que explicarnos algo. Pois non. Esta factura pagaron. E este vehículo non é nuestro. Esta xa non é que vaya a vir aquí ao pleno, xa lles pasou pola Xunta de Goberno. E entonces teñen ustedes un contrato de alquiler, teñen tal, eso para rogos e preguntas. Están mirando un renting, están mirando non sei que. No, mire, ustedes non teñen control. É certo que hai que facer unha serie de servicios mínimos. Isto solamente é a gota que colma o vaso. Isto é a gota que colma o vaso. Todas de urxencia, todas daquela maneira. E nós, xa yo dicíamos na primeira intervención, o que fixemos foron pequenas pinceladas do que está aquí. Cousas, o da factura de levar o do ITV, de levar ao lixo, eso é increíble, increíble. Bueno, me gusta que lles faga moita gracia, pero isto é sangrante, O que pasa con mellor ignorancia, é super atrevida. E entón non saber as consecuencias de algo como é aprobar estas facturas e levarlas para adiante, pois pode ser o que lles motive tanta sorna. A mí realmente non me fai gracia que con descontrol e sin ningún tipo de control se gasten os gastos dos veciños de Fene. Non me fai absolutamente ninguna gracia. Entendo que a determinadas persoas así algún beneficio terán, evidentemente, se non lles faría tanta gracia. Por eso, deixen de botarlle a culpa á oposición, póñanse a traballar. Levan ustedes gobernando bastante, vostedes, non Pepe e o resto de concelleiros do Bloque Nacionalista Galego, bastantes máis anos que o Partido Popular, foron incapaces de cambiar ningún parque móvil deste concello. Nada, ninguna bicicleta se tuéramos. Serían ustedes incapaces. Sí, firmaron un alquiler para traer unhas motos que nunca se utilizaron, creo, con un convenio ou algo así. Pagaron yo taller para que tiveran ali as motos que nunca na vida se utilizaron por Fene. Pero, renovación, ninguna, absolutamente ninguna. Agradecemos a disposición da concelleira que vai a comparecer, da alcaldesa, perdón, anterior concelleira de servicios, para que comparezca ante o pleno e lamentamos moitísimo que non se hubiera producido nesta ocasión, porque realmente traeríamos preparado máis exhaustivamente as preguntas e procederíamos a interpretar isto. E en cuanto se os talleres son caros ou son baratos, pois mire, sinceramente, pois serán caros, non o poñemos en duda, pero que ustedes sempre a culpa da luz, que a electricidade é moi cara, os talleres son moi caros, la culpa sempre é del cha-cha-cha. O certo é que vostedes teñen unha sarta de informes técnicos no que lle din que non hai control de gasto, que non hai control de gasto, que gastan sin control. E iso yo digo os informes económicos, as técnicas, a señora interventora, a señora tesorera, lles din, gastan sin control. E yo levan dicindo moitos anos, e nos 2 últimos anos, moito máis sangrante. E claro, volvemos a eso. Ahora a culpa que os talleres son claros. Nós queremos que se nos aclaren unha serie de partidas aquí que están consignadas e que non entendemos e se nos gustaría que se nos explicara. Nada máis. Quería facerlle unha aclaración. Cando vostede pide a comparecencia está mal pedida. Por eso se denega. Por favor, estou falando eu e por eso se denega. Volvo a repetirlle que levo comparecendo aquí en este pleno sin deixar ningunha sola pregunta sin facer, non faga así, porque ningunha sola pregunta sin contestar, ni unha sola en todos os anos que levo aquí, unha por unha, contestei absolutamente a todo. Se non tiñas os datos en ese momento, sempre contestei. Repito, todo isto está cheo de traballos que se fixeron
que se entregaron, que se falaron nas comisións, que tuveron oportunidade os seus compañeiros de preguntar. Nunca se negou ningunha contestación, nunca se deixou de responder a ningunha pregunta. Polo tanto, ningún problema, pero vostede o fixo mal. E cando as cousas se fan mal, tamén recoñeza a muller que non pasa nada. Perdón, que o dixen disculpe. Partido Socialista. Tócalle a palabra. Hai máis intervenciones. Benega. Esquerda Unida? Benega? Unha pregunta así ao aire. Un vai a unha casa de alquiler, aluga un coche, firma unhas prestacións, avería o coche, choca o coche, é dicir, por causa de quen o guía, non de que o coche se averíe, sino de que eu o averío e o asume a casa de aluguer. Mire, léanse os contratos, léanse os contratos. Pois é tan fácil como eso, é tan fácil de entender como eso. As causas das averías son imputables ao que arrenda cando son propias do vehículo. Pero se non son propias do vehículo, lamentando moito, hai que comelas con patacas fritas. Eu só digo eso, que parece mentira que vostedes saiban tanto e non se dean conta de que cando alugan algo, o tipo de avería, fallo, golpe ou que seña, depende de onde veña, non? Depende de onde veña. Pasamos a votación. Votos a favor da aprobación do recoñecemento extrajudicial. Abstencións. En contra. Queda aprobado. Punto número 4. Aprobación se procede do expediente de contratación do Servicio de Axuda no Fogar proposta 2025/G006/000204. Paso a palabra ao concelleiro de Benestar Social. Bueno, este é un contrato importante para o noso concello, xa que presta un servizo básico como o Servicio de Axuda no Fogar, que se licita en principio para os últimos 3 meses do ano, por un ano máis un ano, importa unha cantidade de casi 3 millóns de euros, 2.898.407,20 euros. O prego e se dan entre 71.000 e 49.000 horas de servizo. E digo esa horquilla porque son as que van no informe feito polas técnicas do departamento. E, bueno, hai unha variación sobre a previsión total de horas previsibles no período do contrato e as horas realmente executadas. E daí está esa variación, non? O prego técnico, creo que está, bueno, o precio de licitación son 19,91 a hora ordinaria, en números redondos, 20,71 o IBE co IBE, non? O prego técnico, que é o que realmente, además do prezo, é o que nos debe importar, ben perfilado a prestación do servizo, é un servizo que é recorrente no Concello, que se ven axudicando cada 2 anos e pico, e onde se recollen cuestións que se me preguntaban na comisión, como o control de calidade e os medios técnicos de apoio ás familias e ás persoas usuarias, camas, grúas, etc. E se describe perfectamente toda a prestación de servizo, tanto o básico principal como aqueles servizos complementarios que se podan dar no seu caso. Eu creo que o prego é suficientemente explícito para que o servizo sexa dado correctamente, máis alá de que todos somos conscientes de que existen problemas despois a hora da aplicación pura, pola falta moitas veces de persoal suficiente para prestar correctamente o servicio, pero, bueno, iso o prego nin o Concello o pode resolver, non? Si podemos exixir diligencia á empresa, pero cando se busca persoal que ten pasado e non hai, costa moito facer a veces sustitucións, non? Nada máis. Partido Popular. O Partido Popular vais a abster en este punto. Partido Socialista. Sí, bueno, con respecto a este contrato que sae a licitación, simplemente hacer un par de puntualizacións que non quere dicir que vayamos a poñer moito fincapé nelas, pero sí que nos parece, analizando
el pliego de cláusulas administrativas. Nos parece que as melloras da cláusula número 11, a mellora número 3 e a mellora número 4, a 3 fai referencia ás horas de fisioterapia e a 4 ás horas de... nos parece curtas. 80 horas ao ano de fisioterapia e 40 horas ao ano de podología parecenos pouca cousa. É certo que as empresas poderán seguramente, polo tema de puntuacións e tal, incrementalas, pero danos a sensación de que parece que son as que teñen que máis de 80 non se van puntuar da lectura do pliego, e nos parecen curtas. Fundamentalmente as de podoloxía. Eu digo, teño unha persoa dependente, son 4 ou 5 veces ao ano cando ven a podóloga a casa a visitarla e a cortar e tal. Por iso digo, 40 horas, unha soa persoa se leva 4 horas, se levaría o ano, isto daría para 10 persoas nada máis para atender de prueba. Nos parece escaso. De cara a futuros pregos de cláusulas administrativas, eu diría de revisarlo, xa que agora non é o momento. Pero nos parece escaso. Fisioterapia tamén, algo escaso, pero sobre todo podoloxía. Despois, en canto ás axudas técnicas que veñen no prego de prescripcións técnicas, nos parecen axeitadas, as mínimas que se poñen, das camas articuladas, de sillóns psiquiátricos, etc. Tamén é certo que dicen que son as mínimas, o sea, teñen que poñer todas as que fagan falta, non? Entón, bueno, a mellor non era tan preciso detallarlas, pero entendo que habría que poñer alguna cantidad de cada un das prescripcións técnicas. Lidos todos os informes, lido todo o expediente, nos parece un contrato sustantivo. Non é o noso contrato, evidentemente, non vamos votar a favor, pero ímonos a abster para que saia adiante. Esquerda Unida. Concelleiro. Nada, tomamos nota da apreciación en respecto, pero a cuestión é que técnicamente non, desde o punto de vista técnico, que as técnicas foron os que elaboraron o prego técnico, non temos constancia de que exista máis demanda. Por iso pode parecer pouco, pero está axustado a unha demanda existente. En todo caso, analizaremos a situación, analizaremos a demanda no próximo período e, se efectivamente se queda curto, pois, evidentemente, se debe ampliar, non? Pero, bueno, que está axustado igual que as horas, se axustan as horas de servizo, isto está axustado. Entón, bueno, é o que podo decir. Entendido, sí. Me pode... Sí? Vale. Unha apreciación simplemente, un apunte, como digo eu. No ano 16, creo que fuera, sí, no ano 16, no servicios sociais, este concelleiro de servicios sociais en aquel momento, falando coa responsable do SAD, preguntáballe cantas horas de lido o contrato coa empresa, vin que había todas estas cuestións, non? E lle preguntei cantas horas de fisioterapia se habían dado hasta ese momento, cantas horas de podoloxía, no ano anterior, este ano levábamos, 0. E o motivo non as piden. Se lles ha dito aos usuarios que as pidan, isto yo apuntei a vostede en comisión, non sabía ningún usuario que tiñan dereito a utilización. Por iso, igual que lle decía en comisión, yo digo agora en pleno, os usuarios teñen que ter unha carta dos servicios que poden pedir. Porque, evidentemente, vostede acaba de puntualizar, é que non hai demanda de podoloxía, non hai demanda de fisioterapia. Claro, como vai haber se non sabe o usuario que ten dereito a isto? Eu mesmo lle estou dicindo que a persoa dependente da miña familia contrato a podoloxía en casa. Porque non sabía, non se me dixo, cando fixemos o contrato de dependencia co Concello, non se me dixo que tiñamos isto. Eu pensei que xa non había este tipo de servicios, non? Bueno, queda dito isto, eu sei que vostede toma nota e espero que, polo menos, os usuarios saiban que neste novo contrato van a ter estes servicios. Eu, por rematar,
No prego, eu creo que está bastante ben descrito tanto o contrato como os servizos como a súa asignatura por parte e a aceptación por parte das persoas usuarias. En todo caso, non quita que se reforce a información dos servizos que van implícitos na asistencia. E se fará chegar, lóxicamente, a todas as persoas usuarias e as súas familias. Pasamos á votación. Votos a favor da contratación do servizo de axuda no fogar. Abstencións. Queda aprobado. Punto número 5. Aprobación se procede da moción do Grupo Municipal Socialista para exixir ao presidente da Xunta de Galicia que pida desculpas e dea explicacións polo seu comportamento ante a denuncia por agresión sexual contra o conselleiro do Mar. Ten a palabra o Partido Socialista. Procedemos á lectura desta moción, ainda que todos os concelleiros a teñen desde que se pasou a través da comisión pertinente. Ben, o Grupo Municipal do PSDG-PSOE defende, de acordo ao amparo do previsto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réximen Xurídico das Entidades Locais, desexa someter a consideración do Pleno a seguinte moción. Exposición de motivos. O pasado 4 de xuño, o ata entón conselleiro do Mar do Goberno da Xunta de Galicia, o señor Villares, presentaba a súa dimisión sen dar máis explicacións que a de que estaba sendo investigado por un asunto da súa esfera estritamente persoal, nunha rolda de prensa de apenas 3 minutos de duración en a que non se admitiron preguntas. O remate desta comparecencia, o exconselleiro abandonaba a sala de prensa entre aplausos do seu equipo, entre as que se encontraban a futura nova conselleira do Mar, a directora de Intecmar ou a directora territorial en Vigo. Ao pouco, varios medios de comunicación difundiron que o xa exconselleiro estaba sendo investigado por unha agresión sexual e revelaron a identidade da muller que o denunciou, en moitos casos con titulares machistas e revictimizadores. Días despois, confirmábase que os feitos denunciados se produciron a finais de decembro, que o señor Ruida os hubo en febreiro e a dimisión do conselleiro chegou, entre aplausos dos seus compañeiros e compañeras, 4 meses despois. Dende o PSDG-PSOE queremos reiterar o noso apoio rotundo ás víctimas de violencia machista e exixir responsabilidades fronte ao tratamento desta situación por parte do Goberno galego. Diante da insistencia de varios membros do PP en que unha posible agresión sexual é un feito que pertence á esfera privada, debemos recordarlle tanto ao exconselleiro como ao Partido Popular que, tal e como se recolle no convenio do Consello de Europa sobre a prevención e loita contra a violencia contra as mulleres, convenio de Estambul, a violencia machista non é un asunto privado, senón un asunto público. Ou mesmo deberían ler o que publican na web da Consellería de Igualdade, onde din que entender a violencia como un asunto privado reforza ás mulleres a unha situación de subordinación respecto do home e implica asumir as relacións de poder históricamente desiguais entre ambos e a través das cales se legitima ao home a manter o seu statu quo da dominación, incluso a través da violencia. Esta percepción contribúe a que as mulleres non denuncien a súa situación por medo, vergoña ou culpabilidade. Isto é o que está na página web da Igualdade. Continúo coa lectura da moción. Dende a dimisión do conselleiro do Mar, o mércores 4 de xuño,
Por parte do Goberno da Xunta non houbo máis que apertas, aplausos e apoio para o investigado, e nin unha soa palabra de apoio e respeto á presunta víctima por parte de ninguén dos membros do Goberno galego. Nin sequera da Conselleira de Igualdade, a responsable directa da área que debe loitar contra todo tipo de violencia machista, entre outras a sexual ou a institucional. O señor Villares ten dereito á presunción de inocencia, pero o sucedido desde o día 4 traspasa con creces esa idea. Desde que Alfonso Villares dimitiu do seu cargo, teñen desplegado un relato no que quen perde o seu dereito á intimidade, a credibilidade e a un xuízo xusto é a muller. Unha vez máis, o PP estáse retratando poñendo o foco na presunta víctima en lugar de no presunto agresor. Lembremos que desde a Xunta de Galicia se publicou unha vergoñenta campaña do 25N onde poñían o foco nas víctimas en lugar de nos agresores, con aquel lema non debería pasar, pero pasa. Exactamente a mesma actitude que o Goberno da Xunta, co señor Rueda á cabeza, está tendo ante a denuncia por agresión sexual a un dos seus conselleiros. O que non debería pasar, pero pasa, é que dende unha administración pública se revictimice a unha muller que acaba de presentar unha denuncia por agresión sexual. A estas actitudes tan vergoñentas e indignas hai que engadir o silencio cómplice do señor Feijóo. Ese expresidente da Xunta e, por agora, líder do PP estatal, a quen se lle rachaban as vestiduras falando do caso Errejón, vertendo frases como o caso Errejón faría caer a calqueira goberno do noso país, a calqueira. Ou non quero facer leña, pero non me podo calar ante un feito que revela a catadura moral do goberno. A que espera o señor Feijóo para sair dicindo que o caso Villares ten que facer caer o goberno da Xunta de Galicia? Cal é a catadura moral do señor Rueda, do goberno da Xunta e do Partido Popular? Pero canto máis avanzan os días, máis intolerable é a actitude do señor Rueda. Dende o primeiro minuto só tivo palabras de recoñecemento para o investigado. De recoñecemento para o investigado por agresión sexual con abrazo incluído. E ninguna soa mención á presunta víctima. E recentemente acaba de negarse a dar explicacións no Parlamento galego sobre por que tapou durante 4 meses estes feitos cando era coñecedor dos mesmos desde o mes de febreiro. Como é posible que se poida manter a un investigado por agresión sexual nun cargo público durante 4 meses? O presidente da Xunta dá as costas ás víctimas de violencia sexual, porque a política do Partido Popular consiste sempre en protexer e nunca en... O presidente da Xunta dá as costas ás víctimas de violencia sexual, porque a política do Partido Popular consiste sempre en protexerse e nunca en protexer. Polo anteriormente exposto, o Pleno do Concello de Fene comprométese a, primeiro, instar o presidente da Xunta a respetar as mulleres que denuncian agresións sexuais. Segundo, instar o presidente da Xunta a pedir desculpas polo seu comportamento ante a denuncia por agresión sexual contra o conselleiro do Mar. Terceiro, instar o presidente da Xunta a dar explicacións sobre o seu silencio fronte á denuncia por agresión sexual do conselleiro do Mar da que tivo coñecemento no mes de febreiro. Cuarto, instar a Xunta de Galicia a establecer un protocolo de actuacións para cando se teña conocemento dunha agresión sexual por parte de membros do Goberno autonómico ou do Parlamento galego no que se respeten todos os dereitos das víctimas. E quinto, amosar o pleno apoio do Concello de Fene ás víctimas de violencia machista e denunciamos a revictimización que os moitos casos teñen sofrido ou sofren. Bien, esta moción nos parece unha moción
que xa tardaba en vir. A verdade é que o pleno de mes de xuño nos cadrou cando cadrou e a moción ainda estaba elaborándose, pero o que é certo é que o señor Villares deu unha roda de prensa e pasou por enriba do asunto, o sea, non fixo mención a ningún tipo de agresión sexual, nin sequera deu explicacións, nin sequera deu oportunidade de que os medios de comunicación lle fixeran preguntas da súa dimisión. O señor Rueda se declara absolutamente inocente, pero o caso foi admitido a trámite, eso é certo. Este grupo municipal trae esta moción aquí a esta corporación pola actitude do goberno galego, por arropar, por aplaudir a unha persoa que ten unha denuncia por un presusto caso de agresión sexual. E resulta que o aplauden, o arropan, parece que lle dan hasta parabéns por a súa dimisión, por a súa honradez, por non ser aforado. Pero nos esquecemos totalmente, ou se esquece, mellor dito, o goberno galego da víctima. Víctima a que a conselleira de Igualdade pois non se apura en dar o seu apoio. Teñe que ser moito despois, cando lle fan unhas preguntas medios de comunicación, cando fai unhas declaracións no sentido de apoio á víctima. En concreto, fai alusión a que o goberno apoio incondicional, din, de todo o goberno galego a calqueira víctima de violencia de xénero en Galicia. Bueno, estas palabras son moi escuetas e entendemos que chegaron tarde. Tarde, seguro que se non lle fan preguntas aos medios de comunicación e non lles piden explicacións, pois seguro que por moto propio nunca houberan saído á luz. O que está claro é que o goberno popular, o señor Rueda, o señor Villares, os seus compañeros de goberno, non teñen moi claro o que din o Convenio de Estambul sobre a violencia machista. Non é un asunto privado, é un asunto público. E isto o podemos ver nos 81 artículos e o anexo que compoñen o instrumento de ratificación do Convenio do Consello de Europa, feito en Estambul o 11 de maio de 2011. Por todo isto, e sobre todo polo arroupo que tuvo o señor Villares en detrimento da víctima, que non tuvo ningún arroupo, reprobamos a actitude do goberno do señor Rueda, do mesmo señor Rueda, polo seu silencio durante tanto tempo e por manter durante 4 meses a un concelleiro e deixar que fora el quen dimitira e non pedirlle explicacións e solicitarle a súa dimisión. Partido Popular. Sí, bueno, o voceiro do Partido Socialista xa o sentenciou a este exconcelleiro, señor Villares, xa usted detou sentencia. Non me extrañaría nada que dentro de pouco algún concelleiro pudera do Partido Socialista detar sentencia, porque no rumbo que vai a reformas judiciais neste país, por desgracia, pois non sería nada extrañable. Pero, por fortuna, de momento, existe a presunción de inocencia, non? Tamén me chama moito a atención esta actitude do Partido Socialista que diga que unha persona, porque é denunciada por un tema de agresión sexual, denunciada, ten que dimitir. Ten que denunciada. Este señor era denunciado. Lle comunicou o presidente da Xunta de Galicia que o denunciaran e que tiña que comparecer na comisaría de Ferrol. Esas explicacións as dou o presidente da Xunta. Estaba denunciado. Ninguén está libre de que o denuncie. Ninguén. Ninguén. E eu, a calquera dos
homes ou mulleres que están sentados neste pleno con independencia do partido que pertenzan polo feito de estar denunciados, non considero que deban dimitir. No momento en que hai unha actuación xudicial, no momento que se lle traslada o TSX, o ser aforado, que se lle vai a citar como investigado para a súa declaración, os xulgados de Ferrol que reciben esa denuncia 6 meses antes, o teñen que enviar o TSX porque é unha persona aforada e nese momento dimite este señor. E o presidente lle ten que agradecer que dimita porque senón non podería facer absolutamente nada con él, podería quedar como diputado. Vostedes teñen o exemplo, non me veñan defendendo o exemplo do señor Ábalos, non me veñan ustedes falar dos defensores das mulleres, os que votan coa bandeira en contra da prostitución, eso non é un tipo de violencia. Bueno, Ábalos, Tito Berni, los de los Eres, xa non falo de Cartiños, falo solamente dos seus vicios de mulleres. Aínda que non seña equiparable, en certa medida sí, é máis para un partido que quere abolir a prostitución, non? Entón é como un pouco hipócrita. Pois este señor dimite, non fai como Gallardo, o de Extremadura, que se aforou para que non o investigaran. E a relación e os feitos é que un señor que comunica ao presidente ou un señor conselleiro que ten unha denuncia e que o citaron para declarar na comisaría de Ferrol no mes de febreiro e continúa sendo conselleiro. E eu dende aquí, de verdad, se ustedes se ven envueltos nunha circunstancia como esta ou en calquera circunstancia, porque lle presenten unha denuncia e teñen que ir vostedes a declarar, non deben de dimitir. Porque, sinceramente, poden pasar moitísimas cousas, que vayan ustedes denunciados por unha cousa e salgan denunciados por moitas máis. Porque temos unha vara de medir un pouco triste, un pouco triste, un pouco triste. Poden salir con máis cousas ou poden salir ustedes sin nada. De aí está a xusticia, a tutela judicial efectiva, con todos os principios e garantías que se establecen nas leyes. En canto á moción, volvemos a reiterar, que diga vostede as políticas do Partido Popular, e que é como un disco rayado. O Partido Popular goberna aquí en Galicia desde moitísimos anos. E máis, cada vez vota máis xente. E non votan solamente os homes, sino que tamén votan as mulleres. Entón, a política que din ustedes que fan en contra das mulleres, ou as galegas somos masocas, ou será que non é como a están vendendo vostedes? Ese é o típico tópico que ustedes queren aplicar ao Partido Popular. Cando teñen moita lana na súa casa. Moita lana. Moitísima. Ian por encima hipócritas. Porque os do PP, por lo menos, non abren a boca. Non va a dicir, vou a facer non sei que, vou a facer non sei canto. Pero ustedes, os primeiros na manifestación, os primeiros. Despois, as mulleres, atrás. As mulleres en segundo plano. Eso sí, para eso son os primeiros, e como vostedes, máis. Di vostede aquí, non fixo nada, lle volvemos a reiterar, no momento que chega esa notificación TSX, lle di, te tens que marchar, e el dimite. E a usted lle parece repulsivo que na dimisión deste señor un presidente lle agradezca a súa xestión. Lle agradeceu a súa xestión como conselleiro. E o día que ustedes traigan unha moción para ou que ustedes queran cuestionar, que tamén o Concello de Pleno non vamos a ter ningún voto nin decisión nese aspecto, na súa xestión, aí podemos ir en contra do presidente porque o estuvo consentindo, pero este non é o caso. E o dixo por activa e por pasiva. En canto ás declaracións que fixo o presidente, pois eu creo que foron moi claras. A súa marcha se produce cando existe ese pronunciamento xudicial. Todos somos conscientes, cando fala vostede que lles queda moi ben a todos os que leen eso de revictimización da vítima, que sinceramente, ou igual non entende usted moi ben, pero igual non, lle vou a dicir unha causa que non é revictimización da vítima, que unha persona que está aforada renuncia ao seu aforamento. Eso é evitar a revictimización da vítima, que o procedimento xudicial avance, non aforarte e quedarte como diputado. Entón, é que é moi bonito falar, ler,
pero se nos quedan algunhas cousas. E iso é importante, porque este señor declarará, ou ao mellor se declarou no xulgado de instrucción número 2 de Ferrol, e se tomarán as decisións que se teñan que tomar. E de outra maneira, a saber cando. E usted di, non lle fan un recoñecemento a esa persona. Mire, eu creo que dende a Xunta de Galicia e dentro do Partido Popular, salvo algún animal, como hai en todos os lados, salvo aquí, hai en Esquerda Unida, bueno, xa o sabemos, e no Bloque Nacionalista no PSOE, que tamén o sabemos, o normal é que a xente este en contra de todas estas cousas. Pero tamén estará a favor da presunción de inocencia, porque xa di, vale máis un culpable na rúa que un inocente na cárcere. Estará usted a favor da presunción de inocencia, imagino que sí. Pero que a labor institucional do presidente e a súa xestión en este tema, o que non sería de recibo, que collera o micrófono e dijera, dende aquí o meu apoio para Paloma Lago. Usted o entenderá. Ou usted lle parecería de recibo nunha dimisión. Hombre, pois eu sinceramente, nin que no caso do Partido Popular, nin no caso de Rejón, nin no caso da outra. No, as cuestións son serias. As cuestións son serias. E eu creo que ustedes non a están tomando con esa seriedade. Entonces, en canto aos puntos que ustedes nos poñen aquí, exixir isto ao presidente da Xunta a que respete as mulleres. Pero me gustaría saber, de todas as cousas que usted dixo que fixera o presidente Rueda, en donde non respeta as mulleres. Tanto neste caso como en outro. En un, nada. Nada. É que non aportou absolutamente nada. Por qué? Porque igual será o sinvergüenza máis grande do mundo, pero o respeto ás mulleres está aí. E non está desacreditado. Despois podemos ter consideracións, como, por exemplo, cando a Ciga lle puxo a Fabiola, que a insultaba como muller, mulleres a mulleres, e o Bloque Nacionalista calou a boquiña no Parlamento, non o condenou. Me vou de compras, como en plan, que era tonta por ser mujer. Ah, soy rubia e vou de compras. Claro, eso tampouco condenou o Bloque Nacionalista Galego, e o Partido Socialista tampouco. A alcaldesa da Coruña, sí, que é do Partido Socialista, pero o resto non. Entón, esos comportamentos non merecen a min tildar que o Bloque Nacionalista Galego é un partido que vai en contra das mulleres. Non, é un comportamento errado por parte dos representantes do Bloque Nacionalista Galego no Parlamento, pero non é para decir. Son todos os machirulos. Segundo, instar o presidente da Xunta a pedir desculpas polo seu comportamento ante a denuncia de agresión sexual contra o conselleiro do Mar. Volvo a reiterar, aquí hai unha denuncia na policía, se lle transmite, non hai ningunha actuación máis, ti non tes por que presumir que esa persona é culpable, nin a día de hoxe, o que tens que presumir é que é inocente. Unha vez que chega a actuación judicial, que cambia a súa condición, porque hasta que ti cando sales de declarar de comisaría, bueno, pode salir detido, etcétera, etcétera, etcétera. Pero como saliu este señor, non saliu nada, nin investigado, nin imputado, nin con unha obligación de comparecencia o día seguinte no xulgado. Nada de nada. Entón, que actuación querían ustedes que fixera? Non sei, que actuación querían que fixera? Que lle dera un posto na TVG a Paloma Lago? Non sei, para que fixera un programa sobre tal. Non, é que non o entendo, xa. Instar o presidente da Xunta a dar explicación sobre o seu silencio frente á denuncia por agresión sexual do conselleiro do Mar da que tivo coñecemento no mes de febreiro. Mire, eu aquí teño unhas declaracións quitadas dos medios de comunicación, das radios, e é exactamente isto. En cuanto ha habido o primer pronunciamento judicial, hemos actuado en consecuencia e hemos hecho lo que teníamos que hacer. Hizo una breve cronología de los sucesos, le dijo que iba a prestar la Policía Nacional para contar la prestación de declaración voluntaria tras la denuncia presentada por la periodista. Me comenta que es por una denuncia por unos hechos que habían acaecido hacía un par de meses y ante esto el presidente le pidió que le mantuviera informado de cualquier novedad sobre el caso. Villas le hizo entonces un pequeño resumen específico de la denuncia que era por una supuesta agresión sexual. Y en el mes de febrero, el consellero me comunica que recibe unha... Bueno, lo de como sabes, que son distintas noticias que foron sacando das declaracións que fixo o presidente. Están aquí del país, da La Voz de Galicia, e como está. Rueda justificado que a marcha consellero ocurre cuando se produce este procedimiento judicial estará investigado por agresión sexual contra la modelo presidente de la Ferrolana, Paloma Lago. Por supuesto, nosotros respetaremos cualquier pronunciamiento judicial, tanto que en cuanto ha habido el primer pronunciamiento judicial, el primero hemos actuado en consecuencia y la consecuencia, la que ustedes saben, renuncia al aforamiento y juzgado como cualquier ciudadano normal. Yo creo que todo el mundo entiende que hay una denuncia, él presta una declaración y tenemos que estar a lo que decida el juzgado. É que o que sí que non fixo Rueda
que igual eso lle botan ustedes de cara, es poner la mano en el fuego por Villares. Igual eso sí que ustedes lo echan en falta. Que lo dijera, yo por Villares, la mano en el fuego. Eso sí que non o fixo. Eso sí que non o fixo. Pero, hombre, que máis puntos temos aquí? Instar a Xunta de Galicia a establecer un protocolo de actuación para cando se teña coñecemento dunha agresión sexual por parte de membros do Goberno Autonómico ou do Parlamento Galego no que se respeten todos os dereitos das vítimas. Sinceramente. Pero usted cree que mañán denuncian a Besteiro, teñen que disculpar, porque solamente me veñen nomes de mulleres do Bloque Nacionalista, pero tamén podría ser que as denuncian por agresión sexual, o de calquer diputado do Bloque Nacionalista Galego. E hai que montar un escarnio. Unha denuncia na policía, que non hai que quitarlle menos mérito ni máis mérito. Eu podo entender que alguén con mentalidade así poda creer que a un señor que o denuncia por agresión sexual hai que tirarlo al fuego. Claro que sí, hai que tirarlo al fuego para la gente cortita. Para a xente que ten unha visión un poquinho máis amplia, pois dirá, primeiro vamos a saber, por que é moi fácil tirar o lume ao veciño? Pero se fuera tu hermano, tamén o tiras ao lume o teu pai? No, no. Medimos con distinta vara. E lo importante dun país é medir a todo o mundo por igual, con todas as garantías e con todos os dereitos. Me parece increíble isto das medidas. As medidas son as que se teñen que tomar. A ver se un diputado autonómico de outro partido se dimite ou non. De entrada en España estamos vendo que a cousa floxea no Partido Socialista. E despois, amosar o pleno do Concello de Defensa das Vítimas de Violencia Machista e denunciar revictimación que en moitos casos teñen sufrido sofre, evidentemente que estamos moi de acordo con isto. E creo que estamos todos e cada un con isto. Pero revictimizar non supón que o que denuncien, que o señor denunciado, haya que botalo a lume. Ten dereito a un procedimento con todas as garantías da lei. E o que é político se debe de marchar, pero de todos os delitos, unha vez que están na condición de investigado. Eso que entendo eu, eso que di os estatutos do Partido Popular, que se ten que marchar. E, ojito, que moitos acaban a suelto. Por exemplo, o señor Besteiro, que foi unha exageración que se fixo con él, despois de tantos anos. Non era por este tema, era por outro, pero se tuvo que ir, verdad? Inocente de todo. Despois, por todo isto, nos non vamos a votar a favor desta moción, principalmente por ese que, bueno, que non creo que ustedes tiveran ningún problema en retirar eso de que o PP vai en contra das mulleres, porque non creo que ustedes, os que están aí sentados, o pensen. Pero por estes puntos de tal, evidentemente, o punto 5, que estamos sobradamente con mocións, con explicacións, máis que xustificados, todos e cada un dos que estamos aquí, que estamos en contra da revictimización e en contra da violencia de xénero. Esquerda Unida. Boa tarde. Bueno, vamos a ver. Para nós, o importante é sempre, evidentemente, partimos da presunción de inocencia con todo o mundo, evidentemente. Pero hai unha cousa que está moi clara, é que para nós é importante ver a reacción da organización cando se dan os feitos deste calibre como de calquera outra cousa. Non estamos de acordo en que haxa que votar a ninguén ao lume, pero cando menos, sobre todo cando son certas persoas que teñen uns cargos máis tal, si é importante que se aparten da súa organización ou que a organización aparte, que é o que o Partido Popular non fai nunca. E mire, lle podo lembrar un caso que estábamos comentando aquí agora. Eu non sei se vostede veu o documental do caso Nevenka, o primeiro alcalde no país condenado por violencia de xénero a unha compañeira do seu propio partido. Entonces, a mí o que me molesta é a reacción. Vale, non digo que o tiren ao lume, pero esos golpecitos en la espalda que só le faltou decir Villares, sé fuerte, eu creo que sobran. Que o feliciten porque dimiteu. Bueno, é que o menos que eu entendo que deben de facer, dimitir. En todo caso, a moción poderá ter os seus puntos que a vostedes non lles gustan, pero nos entendemos que sabemos que non se vai pedir disculpas por parte de ninguén do Partido Popular. Eso sabemos, pero nos apoiamos a moción, porque a violencia de xénero
ten que ser e debe ser combatida e rexeitada sempre. Veña de donde veña. Veña de donde veña. Aproveito para dicirlle tamén que o señor que mencionaba vostede antes xa parezco do Partido Popular, ese señor de que usted me habla, non, que o señor Errejón non é de Esquerda Unida, nunca foi de Esquerda Unida, vale, pertenece á organización de Sumar, pero nunca foi de Esquerda Unida. E se o fora, habería que votalo no minuto cero. Veña de donde veña e parta de donde parta. A violencia de xénero non se debe, nin se pode tolerar nin consentir. Nos imos a votar a favor da moción. Bénega. Bueno, nós estamos de acordo no contido da moción, pero ao mesmo tempo temos que lamentar que a situación de machismo, que no fondo é o que é o machismo instaurado na nosa sociedade e, por suposto, no ámbito dos partidos políticos e con especial relevancia en Partido Popular e Partido Socialista, é evidente. É evidente. E non o digo eu. O din eles. Nos seus propios whatsapps e nas suas propias conversas ou nas suas propias rodas de prensa. É dicir, non hai nada máis indignante que ver que aquí se fale de varas de medir cando o Partido Popular é a cousa máis carroñera cando se aplica todo este tipo de cuestións. Vostedes, a señora Ana Pontón, o señor presidente Rueda, díxolle, señora Pontón está moi necesitada. Díxolle iso en sede parlamentaria. Pero a súa propia intervención ahora, facendo referencia á denunciante, a mesma referencia que fai vostede á renunciante é unha referencia, non sei, pode falar en alto e despois sigo. É unha referencia absolutamente na que desprecia a denunciante. Vostede desprecia a denunciante, non é consciente, pero está despreciando a denunciante na súa intervención. Pero o que lle fixeron vostedes, o Partido Popular, a Mónica Oltra, non ten nome. Unha señora que a acribillaron e acabou dimitindo polo que fixo o seu exmarido, presuntamente. O seu exmarido. É dicir, e vostedes falan de varas de medir. É que eu me quedo anonadado. Pero, por non poñer o caso, o exemplo do caso Moraña. Concello de Moraña, hai uns días, fixemos aquí novamente un minuto de silencio por o asesinato dunha muller, e o Concello de Moraña fixo 3 días de loito polos falecidos ali. E claro, é que... E é o Partido Popular, E por que non lle poñen nome? Por que non definen por que están facendo o loito? Son igual. O presunto asesino e a víctima, porque a víctima non é presunta, está ali. Claro, son cuestións que a mí me parecen que cando faran de varas de medir, concho, pois efectivamente, que vostedes son os que teñen unhas varas de medir absolutamente exageradas, que as utilizan en contra dos adversarios políticos dunha forma, como fixeron no caso de Errejón, casi había que dinamitar non sei que, fai nada, e agora se poñen á defensiva, presunción de inocencia, correcto. Eu creo que a presunción de inocencia é o punto de partida. Pero as persoas que estamos en política temos que ter un nivel, cando menos ético, un pouquiño superior. E non o hai. É igual que o da media ou incluso un pouco inferior, nalgúns casos. Por non falar de moi inferior. E esa é a situación lamentable. E vamos ver na seguinte moción. Isto é fracaso sistémico e nos apedreamos. Pero é fracaso sistémico. E a cuestión cultural, que é moi triste, moi lamentable, que levamos tantos anos con unha presunta educación democrática, leva a que vayamos a involución. É dicir, que existe un nivel de reacción e que estes debates cada vez sexan máis encarnizados para intentar sacar algo de beneficio. A mí que alguén me explique que beneficio se saca en facer unha comparecencia desa clase, en non ser absolutamente neutral, si queremos presunción de inocencia, neutral. E neutral é omitir. Este señor dimite, mira, unha cousa absolutamente aséptica. Causa, carretera. Aplausos. Palmadas. É que é un escándalo. É que o problema xa non é... Non, nós coas mulleres. Coño, pero mira, que é unha denuncia por isto, que corra al aire. E rapidito. Non sei. Podemos darlle as voltas que queiramos, Podemos pensar que non, que isto é unha discusión política. Non.
nas formas e no fondo, cando nos diriximos, temos que ser conscientes das cousas que estamos dicindo e como as decimos. Sí. E aí fallan. E en canto ao de Fabiola, porque deu eso que tela que cortar, a señora Fabiola, hai unha viñeta, están aquí as traballadoras outra vez das residencias reclamando tal, e Fabiola, a viñeta de Fabiola, que é satírico, e non hai que confundir o satírico, vale, con unha intervención nun pleno ou nunha roda de prensa dun conselleiro, a intervención satírica e dice, mire, que eu estou cansa que traballen como a min, que as rebaixas se me fixeron moi longas. Non, está aquí, pasoulle esa viñeta, que vostede minte, hasta cando fala de algo que pasou, minte. Cando é tan fácil ver a viñeta. Vale, pero as varias viñetas son esa, onde se dirixen á señora conselleira e ao seu asistente. E ela, non é cuestión de bar de medir, é unha viñeta satírica e vostedes a poñen en pé de igualdade a isto. Así, o acaban de utilizar agora mesmo. E non é o mesmo, non ten nada que ver. Nada que ver, porque é unha reivindicación dunhas traballadoras e resulta que esa reivindicación das traballadoras, vamos, se é un caso, as traballadoras que atacan a conselleira porque non as dota de servicios e resulta que iso é machismo. Bueno, por favor, vamos, intentar remexer todo para sacar tallada, non? Eso é remexer todo para sacar tallada. Aquí estamos falando de algo realmente grave, que é un comportamento inaxeitado. O do que falamos aquí nesta moción é un comportamento totalmente inaxeitado do PP, da dirección da Xunta, desde o presidente a todo o corpo da Consellería de Pesca. Coa súa actuación non foi correcto. Recoñecelo non é ningún problema. Pensar que o fixeron ben, para min é o problema. Nada máis. Pasamos a votación? Non. Só unha cousa. Bueno, o que está claro que para usted remexer as distintas varas de medir, usted ten a verdade absoluta e temos que respetala, pero usted tamén respete o resto de opiniones. Queríalle decir a concelleira do Grupo Mixto que eu non me referín a Arejón como membro de Esquerda Unida. Non digo que todos temos que tal, pero sí é certo que Yolanda Díaz, que esa foi de Esquerda Unida, non? Agora xa realmente non sei ni onde está. É un máis sumar, o máis país. Pois a un señor que os compañeros de Esquerda Unida de Ferrol dixeron que lle encontrara a pornografía e usted dicía desde el minuto 1. Pois mire, non solamente votou a ese señor, sino que nombrou asesor, e o levou para a Xunta. E ese señor ora está no cárcere, non? Non é o señor que está no Instituto de Pontedeume que agredeu sexualmente, ademais, a unha menor. E entonces, claro, como usted justificou con Errejón, lle quería deixar eso claro, nada máis. Desculpa, remata o Partido Socialista. Gracias. Mire, si ten razón o que di de Yolanda Díaz, totalmente, vale, é certo. Pero mire, hai bastantes afiliados e afiliadas que naquel momento éramos simplemente afiliados e afiliadas que rexeitamos esa conduta, vale? E mesmo propuxemos a expulsión da señora Yolanda Díaz, vale? Por eso lle insisto, outra cousa é que chegara a bon porto a nosa proposta ou que non chegara. Por eso lle insisto, veña de donde veña e parta de donde parta. Entón, ten vostede razón, sí, señor. Se comportou da forma máis miserable, sobre todo sendo muller. Pero había certo tipo de personas que, bueno, pues que non estaban de acordo ca nosa proposta de expulsión e non a gañamos. Pero sí que a denunciamos, así que, vale? Ben. Partido Socialista. Sí, bueno. Interpelar a voceira do Grupo Popular. Mire, vostede din que ninguén está libre de que o denuncien. Eso é certo. Eso non creo que ninguén o poña en dúbida. Pero unha cosa moi distinta é que che denuncien. E outra, como foi neste caso do señor Villares, é que sexa admitida a denuncia a trámite. Vale. Vostede citou ao señor Ábalo, ao Tito Bruni e tal. Nunca verá vostede a este grupo municipal falar ben destas persoas. Son totalmente reprobables, o sea, pero é que a este grupo municipal non.
Vostede din que non pediría a dimisión de ninguén dos homes que hai aquí se se presentara alguna denuncia contra algún deles e tal, que hai distintas varas de medir. Mire, eu vou dicir algo que vostede non sabe. Non sei se alguén do grupo do BNG sabe, meus compañeros tampouco. Mire, no ano 2015 tomamos posesión no mes de xuño nesta corporación. Teño que falar do que vivín eu. Hubo unha filtración de datos en servicios sociais. Un erro. Se enviou un correo electrónico, como se envían, con noticias aos medios de comunicación, pero ese correo electrónico, a persoa que o enviou, o traballador que o enviou, levaba datos confidenciais de usuarios. Este señor, este concelleiro, que era responsable da Concellería de Servicios Sociais, enterouse ao día seguinte cando esta traballadora chamou para comunicarlle moi desconsolada, moi apesadumbrada, derrumbada o que había feito. Pois a este señor lle faltou tempo para chamar ao señor Juventino Trigo, naquel momento alcalde, e presentarlle a súa dimisión. Porque hai varas de medir, pero a miña vara a poño moi alta. A mí me presenta unha denuncia, eu non estou ni un minuto desde que sei que me presenta, inda que non a admitiran a trámite, pero que presente alguna dúbida sobre a miña persoa está moi por enriba do respeto que me teño a mí mesmo e aos que me rodean. Nada máis que lle digo eso. Solamente un pequeno apunte. O que lle quería dicir á concellera de Esquerda Unida é que por ese feito que sucedeu outro día, que está aquí, que este señor está en prisión, eu non penso que Esquerda Unida sea un partido que apoia as agresións sexuais, nin as agresións sexuais a menores. Eso que lle quero explicar. Cando se generaliza co Partido Popular. No medio. Isto é unha peste. Isto que tiñan ustedes e que apoiaron era unha peste. E despois, en canto a decisión personal, o que sí que está claro que se usted non se vai por unha denuncia a policía, o Partido Popular non lle vai a pedir nin usted, nin a ese señor, nin a outra, nin a outra. Ahora, cando haxa unha investigación judicial, pois aí xa se verá. Pero con a denuncia de policía, cada un que faga o que estime convinte. Remate, PSOE, porfa. Queda rematado este punto. Pois pasamos á votación. Votos a favor da moción do Partido Socialista. Votos en contra. Queda aprobada. Punto número 6. Aprobación se procede á moción do Grupo Municipal do BNG en defensa da igualdade e en contra da LGTB-fobia. Ten a palabra o concelleiro. Bueno, a primeira cuestión é unha cuestión puramente formal. Na moción se indica as siglas do movimento LGBT en reiteradas ocasións e unhas veces pon BT e noutras pon TB. Entón, bueno, por favor, que na acta se corrixa e que vaya todo como LGBT, porque, senón, dime conta cando alín na comisión en voz alta que estaba metendo aí eu mesmo a zoca cada vez que casi que interviña, non? A moción ben ditaminada e aprobada pola comisión informativa e vou pasar a ler os acordos, non? A moción en defensa da igualdade e contra a LGBT-fobia. Esta moción está circunscrita na conmemoración do 28 de xuño do Día do Orgullo LGBT e se celebra en recordo da revolta de Stonewall en Nova York, onde houve unha serie de disturbios en torno a un bar de ambiente gay, de ambiente homosexual. Dende aquela se ven celebrando nos países que se pode do mundo, porque non en todos os do mundo se poden celebrar, conmemorar e reivindicar, e o que propoñemos son os seguintes acordos. O Pleno Municipal reafirma o seu compromiso cos dereitos de todas as persoas, independentemente da súa orientación e ou identidade de xénero, e condena os discursos de odio espallados por movimentos reaccionarios.
polo que todas as forzas representadas no mesmo asumen o acordo de traballar activamente para evitar a discriminación non asumindo posicións LGBT-fóbicas, nin establecendo acordos e alianzas con forzas políticas e colectivos que os apoien. O Goberno municipal comprométese a visibilizar este compromiso coa exhibición da bandeira do orgullo LGBT na Casa do Concello e nos edificios municipais con a celebración do Día do Orgullo. Promover políticas que garantan a igualdade e a visibilidade do colectivo LGBT, dirixirse á Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado para reclamar a ampliación de dereitos e aplicación de medidas efectivas contra o odio, a discriminación e todas as formas de violencia. Instar aos gobernos da Xunta de Galicia e do Estado a ampliar os dereitos recoñecidos na legislación actual e desenvolver e aplicar políticas activas contra o odio e a discriminación con medidas claras para a protección dos colectivos que poidan ser alvo destas violencias e con iniciativas para combater non só a LGTB-fobia e a transfobia, senón tamén o machismo, o racismo, xenofobia ou calquer outro tipo de violencia. E un pouco enfiado coa moción anterior, non? A falta de tolerancia, a falta de respeto, leva a situacións extremas como o asasinato de Samuel Luiz, un rapaz que iba por Riazor e o mataron a paus. E iso é algo propio que está pasando. Non velo e obvialo, e era simplemente porque era homosexual. De feito, os ataques foron nese sentido. Por iso nos reclamamos esta cuestión e creo que todos os avances que se logran en dereitos sociais sempre existe unha reacción en contra. Onte viña un grupo de rapaces que terían 16, 17 anos. Pararon aquí diante do Concello, camiño de Santiago, miraron os bancos que están aí pintados e o comentario foi: quanto costaría isto? Era mellor unha bandera roja e amarilla. Ese foi o comentario. Fora de lugar, pero ese é o problema. A min o rapaz é un rapaz ignorante, evidente, pero o comentario denota algo que pasa na sociedade, que existe unha reacción absolutamente desproporcionada, ademais, absurda, ridícula, pero con un fondo reaccionario ideolóxico. E hai un grupo político en concreto, ademais, o grupo en medio, que outro non sei o que é, que están nesa liña, non? E xa se ve como países da Unión Europea están na liña de prohibir este tipo de, por exemplo, dunha simple festa, unha simple manifestación de reclamación de dereitos, non? De exigir dereitos e reclamar que se cumplan dentro da Unión Europea, que somos, digamos, no planeta Terra en dereitos civis probablemente dos máis avanzados así como espazo, non? Entón, claro, se vamos para atrás temos un problema como sociedade. Por iso presentamos a moción e entendemos que ten que ser no ámbito desa reflexión de que temos que traballar, polo menos desde as administracións e desde os concellos, en favorecer a tolerancia, o respeto e a igualdade de todas as persoas. Partido Popular. Bueno, o Partido Popular vai a votar a favor desta moción, non se antes correxirlle unha cousa, aparte da omisión dunha das letras que forman parte das siglas deste colectivo, que está nos gobernos da Xunta de Galicia e do Estado con mayúsculas. Vezaba vostede moi ben cando decía que hai en países que non se pode celebrar, que non poden persoas en igualdade cos seus dereitos nin siquiera salir a pasear as calles, nin as rúas, e demostrar cal é a súa afectividade ou a súa situación, principalmente en países comunistas e en países islamistas. Aí sí que non poden, aí sí que está todo prohibido. Para este colectivo. Non teñen absolutamente ningún dereito. E en canto a eses movimentos que se están producindo en Europa, que son moi preocupantes para calquer persona con 2 dedos de frente, o certo é que hai que educar mellor, porque a xente sale das súas casas. E entonces existirá tamén unha responsabilidade. E tamén lle vou a decir, como decía un profesor, Seoane, de Literatura Galega do Instituto, de Barallobre, que decía, cando ti tes un extremo, comunistas, islamistas,
e tes outro extremo, estiras a man dereita, estiras a esquerda, moito, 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 ao final se unen. Ao final os extremos son o peor. E realmente sí que temos que loitar para manternos no centro e sin posturas extremistas para que... Yo explico, mira, estira unha man, estira outra, xuntas aquí atrás. Esta é a explicación que nos dá o profesor de literatura e que sempre escapáramos deses lados. Estamos totalmente de acordo cos puntos recollidos aquí e na parte que nos toca municipalmente, pois a ver se é verdade que con estas a promoción de políticas municipais pois que se consigue que polo menos que no noso concello que este ben feita a labor e que os nosos mozos, as nosas mozas, pois que sean respetuosas con todo o mundo e con todas as condicións. Partido Socialista. Sí, o Partido Socialista, o Grupo Municipal Socialista, entende que esta moción é unha moción sustantiva e vamos a votar a favor. Pero nos gustaría enriquecela nos acordos, se é posible. Se vostedes admiten unha emenda, pois nos gustaría enriquecela se é posible. Entón, llevamos, dicir, sería unha emenda de adición, entonces, dentro dos acordos, no punto segundo, nos engaderíamos un apartado chamado C, que diría da seguinte xeito: deseñar e impulsar campañas municipais de sensibilización contra a LGTB-fobia dirixidas especialmente á mocidade para promover o respeto, a diversidade e previr os discursos de odio. Ao mesmo tempo, engadiríamos un apartado D, dentro deste punto segundo, engadiríamos un apartado D, que diría promover a formación específica da policía local e do persoal municipal en materia de prevención, identificación e atención a vítimas de delitos de odio por orientación sexual ou identidade de xénero. E xa por último, dentro dos acordos engadiríamos un punto quinto, que diría instar a Xunta de Galicia a dotar de maiores recursos económicos e humanos a aplicación da Lei LGTBI de Galicia, garantindo o seu pleno desenvolvemento. E persoarse como acusación en casos graves de agresión LGTB-fóbicas, mostrando un compromiso claro contra a impunidade. Perdón, eso sería no último no Concello de Fene. No Concello de Fene. Digo por acotar, senón vamos a incumplir o acordo seguro. Estaba pensando eu, nos casos de agresións, o acotamos a Fene, si non acotamos a Fene, non. Digo por unha cuestión de escala, non? É dicir, nos podremos asumir a presentarnos como acusación en Fene. Perdón. Pensei que se refería que o Concello de Fene... Nos aceptamos a emenda, non hai problema, que mellora o que se presenta, e además presentame algunha medida concreta. Eu só me indicaba a alcaldesa que nós estamos, dende hai un ano, nun laboratorio de apoderamento LGBT+, que impulsa a Diputación e se está traballando coa xente nova de Fene xa. Quero dicir, iso xa se está facendo e non quita de que este programa siga, se amplíe, se mellore. E despois, non sei se estou no turno de palabra eu. Non, te toca falarte. Respecto á emenda, que sí.
Moi brevemente, obviamente imos apoiar a moción, lamentar que todavía nos tempos actuales haxa casos como o rapaz este que mencionaba antes, Polo de Samuel da Coruña, que para min foi un caso quizá dos máis impactantes que vin, porque, bueno, que ti teñas un fillo que sale a divertirse e que te avisen que o mataron a golpes, eso ten que ser, bueno, brutal. Entón, lamentar tamén que parece que, desgraciadamente, estamos involucionando neste tema. E eu o que lle preguntaría a estas persoas que teñen problemas precisamente polo tema da homosexualidade, lles preguntaría que problema, quero dicir, se unha persona é comigo amable, educada, correcta, se porta ben comigo, ten unha calidade humana ben, cal é o problema que teño que ter eu para dicir que me preocupo con quen dorme esa persoa. Entón, é unha pregunta que teño sempre aí no aire porque me costa moitísimo atopar unha resposta. Pero, bueno, en todo caso, obviamente, nós imos a votar a favor desta moción. Concelleiro. Ben, a mí me encantaría, de verdad, cando que fale con un pouco máis de rigor. Me refiro a portavoz do Partido Popular. Hai dous aspectos no comportamento das sociedades, non? Un é o político, estrictamente, se é comunista ou se é un Estado teolóxico, un Estado monoteísta, tipo Israel ou Irán, non? Destos que teñen que a súa lei religiosa está, o seu código civil e penal e os religiosos son, non, la xaría, están todos ao mesmo nivel ou incluso impón o religioso a norma ás normas civis, non? Eso é unha cuestión que é evidente. E iso existe, non? E despois está o tema de se son estados capitalistas democráticos como o noso, non? Ou se son estados comunistas. E dentro deso tamén hai ámbitos culturales, porque dentro da Unión Europea hai estados como o noso que teñen unha amplia liberdade de dereitos, as persoas, todas as persoas, e as que teñen diferentes orientacións sexuais ou diferentes, todas, teñen un marco legislativo moi avanzado con respecto a... E hai outros dentro da Unión Europea que teñen todo o contrario, dentro do mesmo ámbito. E nos comunistas pasa exactamente igual. En Cuba se recoñece na Constitución desde o ano 19 que é un Estado absolutamente igualitario e que non se pode discriminar por razón de orientación sexual. O Estado, a legislación. E a todos os niveis é absolutamente igualitario. A nivel legal, matrimonio homosexual, o marco legislativo é absolutamente igualitario. En China non. Pero pasa na Unión Europea. E aí non é unha cuestión de comunista ou non comunista, ni de capitalista ou non... Claro, en Estados Unidos, cando goberna un como Trump, pois é un Estado moitísimo máis reaccionario nas liberdades individuais, e cando goberna un partido demócrata un pouco así máis Obama, pois é un poquito máis liberal, non? E campanean, vale? E campanean. Entón, a reacción non é unha cuestión de comunista, capitalista, non, é unha cuestión do marco legislativo e de relación cultural de cada pobo. E os povos, o peor para as persoas son os religiosos, os povos que se marcan por leis religiosas, por os catecismos. Esos son os peores, porque son dogmáticos. Entón, eu só explicar iso, porque vostede fai unha simplificación das cousas brutal. E o mundo é moito máis complexo, moito máis diverso, afortunadamente, e moito máis plural. E nós o que temos que defender é iso, a pluralidade, a diversidade e o respeto aos demais. Incluso en como evolucionan eses estados. E claro, nós o que estamos absolutamente en contra en como involucionan. Aí sí que a nós nos teñen enfrente. Pasamos a votación. Non. Sí. Votos a favor. Non. Mire, señor Polo, a mí me gusta a rigurosidade. E usted nos ven a dar aquí unha lección, unha chapa da rigurosidade que usted interpreta, vale? Pero sí que lle vou a deixar claro unha cousa. As normas
están para cumplirlas. E entón está moi ben o que nos deu tío. No marco legislativo de Cuba todos son iguais, pero non a interpretan, verdad? O sea, a normativa está ben, pero hai que ter tamén cousa de realidade. O sea, que dicir, usted tamén seña riguroso nas súas palabras, vale? E a mezcla que se fixo de réximes e de sistemas gobernantes e máis de religión, igual non foi acertada, pero como usted o teño como unha persona con tantísima capacidade, tanta cultura, tan coñecemento, pensei nun momento que usted o entendería. Pero tamén me gustaría decirlle clarísimamente que o que está claro e que todos os que estamos aquí estamos de acordo nos puntos que se elevan nesta moción. E aproveito para decir que un dos puntos que se acaba de introducir agora mesmo, ese personamento na causa da Xunta de Galicia, moi posiblemente non sea ni viable. Pero bueno, o que recolla o papel o aguanta todo. O papel o aguanta todo. Neste país, de momento, existen unha serie, unha figura que se chama o Ministerio Fiscal, que o que representa a población, a cidadanía nos seus intereses, o Estado, o interés xeral. Vale, despois existen asociacións, sociedades, entidades que por algunha circunstancia se podrán personar e con este cambio de normativa posiblemente desaparezca. Estou de acordo con usted que non debemos de involucionar, e usted se refire aos países europeos, totalmente de acordo con usted. Sabe cal é o problema? Que en determinados países onde hai un réxime comunista, como Cuba, no que precisamente o teñan recoñecido na súa legislación, nunca poden elexir ningún goberno como Estados Unidos, máis restrictivo, máis aberto, máis respetuoso, sempre igual, e non se aplican esas normas. E en China xa, Dios mío, xa non falemos porque a día de hoxe tal. Pero sí que temos que estar todos, os que temos un pouco de dous dedos de frente, pelexando para non involucionar. E aqueles países que ainda siguen involucionados en este sentido, pedir, de alguma maneira, que se vaya evolucionando positivamente. Partido Socialista? Nada. Esquerda Unida? BNG? Nada, agradecer o apoio de todos a esta moción. Pois pasamos á votación. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Punto número 7. Previa ratificación da súa inclusión na orde do día, aprobación se procede da moción do Grupo Municipal do Partido Popular en defensa do Estado democrático de dereito en repulsa da corrupción que afecta a contorna persoal e política de Pedro Sánchez, presidente do Goberno de España. Nada, se presentou esta moción, bueno, sobradamente conocidos por todos, o que está a pasar nestes días, bueno, que levamos arrastrando desde fai bastantes meses, pero en concreto estes últimos días, estas últimas semanas. Esta moción foi presentada o día 19 de xuño, o día que xa estaban convocadas todas as comisións. Nos entendemos que teñen que ser debatida a urxencia precisamente pola serie de acordos que se solicitan máis neste tempo, dende que se presenta hasta que vai este pleno, pois a verdade é que sucederon outros acontecementos superiores, como é a imputación do secretario xeral do partido, a segunda imputación, e a súa entrada en prisión, e por eso solicitamos que se vote pois a súa urxencia. Pois pasamos á votación da urxencia. Votos a favor? Pois ten a palabra o Partido Popular. Bueno, esta é unha moción que presenta o Grupo Popular en defensa do Estado democrático de dereito, en repulsa da corrupción que afecta a contorna personal e política de Pedro Sánchez, presidente do Goberno de España. Bueno, a día de hoxe vou a proceder xa á lectura da proposta de acordo que se trae aquí este pleno municipal, que sería a primeira, amosar o seu rexeitamento expreso á corrupción. Bueno, propónse o Pleno da Corporación Municipal amosar o seu rexeitamento expreso á corrupción instalada no seno do PSOE, no Goberno de España, e na contorna persoal e política máis próxima ao presidente de Pedro Sánchez. Segundo, condenar as acusacións realizadas polo membros do Goberno de España e os seus socios atacando a xustiza e xornalistas que están destapando as tramas de corrupción e que rodean a Pedro Sánchez. Terceiro, exixir ao Goberno de España a inmediata depuración de responsabilidades políticas derivados dos casos de corrupción coñecidos nas últimas datas e solicitar dos seus socios nas distintas institucións as revisións dos acordos de goberno ou apoio político. Cuarto, requerir ao Goberno de España que de xeito urxente
adopte as medidas necesarias para garantir a colaboración activa con todas as instancias judiciais, parlamentarias e administrativas que investigan posibles irregularidades na súa xestión. E quinto, solicitar ao presidente do Goberno de España a disolución das Cortes e a inmediata convocatoria das eleccións xerais para permitir que os españois, a través do seu voto, abran un novo tempo político. Bueno, en relación co primeiro punto que se trae aquí, o primeiro acordo, bueno, todos somos conocedores da situación personal do presidente do Goberno de España, o señor Pedro Sánchez, cunha muller investigada, cun irmán investigado, o sea, coa súa contorna personal, totalmente investigados por presuntos delitos de tráfico de influencias, de prevaricación, etc., etc., etc. En canto ao segundo punto, considero que chegados a probas máis que evidentes, non de condena, pero sí de imputación, que existían determinados medios neste país que viñan alertando dunha posible investigación que existía, e por parte do Goberno de España se nos salía todos os días ministro sí, ministro no, radio, televisión, prensa, parlamento, congresos diputados, nas rodas de prensa, dicindo que era unha máquina del fango, que era todo mentira. El bulo, como decía, acabar el fake, acabar cos bulos, iban a sacar unha norma e realmente o que querían era botar fango diante, encima destes xornalismos, periodistas que estaban a publicar todo isto. Proba diso lo tenemos máis que en el señor Ferreras, que casi parece un voceiro do Partido Popular. Tamén era un dos que decía fango, fango, e agora dice isto, todo está moi clarísimo. Entón, eu creo que todos deberíamos de condenar estas actuacións que se fixeron. E máxime contra os xuíces, porque realmente os periodistas sí que poden influir na súa formación, pero todos somos libres de cambiar da COPE a SER ou de radio ou a Radio Fene. Pero realmente que os xuíces son os que nos van a aplicar as normas, que se aplican, as leyes, perdón, que se aplican, que se aproban no Congreso dos Diputados. E a campaña bestial que se fixo neste país va a determinados xuíces que están a investigar, a instruir estos asuntos, é algo exagerado que debemos de condenar todos absolutamente. Hai que ter en conta que todos estes xuicios o que están a facer é instruir, non van a xulgar a estos señores, e como tal merecen todo o respeto e legitimidade. Temos a primeira vez que na historia de España un fiscal general imputado. Como vai a acusar, a Fiscalía acusa un señor que é investigado e é a persona e o seu equipo que lle mandan as directrices o resto de fiscales de España, da maneira de interpretar, da maneira na que se fan os acordos, cando hai un tema penal, bueno, que claro, cando hai un tema penal, a maneira de instruir, é que é a persona que vai a mandar as directrices, un investigado, é algo gravísimo, que a día de hoxe non chegou nin a dimitir. Entonces, en canto a exigir o Goberno de España, a inmediata depuración das responsabilidades políticas de un xiro de 180 grados desde o día 19 de xuño. Nos atopamos con un secretario xeral que vai a declarar e ante a súa declaración directamente acaba en prisión provisional, e co cual algunhas responsabilidades políticas. Tamén vimos que ese mismo día, 18 meses despois, o señor Ábalos, que está investigado, que non dimitiu, siga aí aferrado ao seu posto, o expulsaban do Partido Socialista. Pero, bueno, esas son unhas cuestións de partido, que cada un poida aguantar con elas e levarlas a súa espalda o tempo que poida e canto queira. E nos tamén solicitamos desde aquí requerir ao Goberno de España que de xeito que convoque, que disolva as Cortes e que convoque as eleccións. Cando se sale ese informe da UCO na que señala o señor Santos Cerdán, secretario xeral do partido, vemos a un Pedro Sánchez que nos comparece, primeiro dicindo perdón, despois dicíndonos que non pode convocar as eleccións porque nos ten que salvar a todos os españois, porque se convoca eleccións é el apocalipsis, desaparecemos. Desaparecen os nosos dereitos, desaparecen as nosas pensións, e el papaíto nos vai a cuidar, como nos estuvo cuidando durante estes anos, nos que os seus compañeiros de coche, porque falta el,
Os seus 3 compañeiros de vehículo, nos que recorreron toda España, collían cartos, presuntamente, de a caixa, 2 cartos de todos os españoles. Perdón, se enchían os bolsillos facendo negocios con contratos públicos. Eso é o que de entrada está aí. Bueno, o señor Ábalos ten máis no seu haber, non? Se iba de fiesta, le gustaba mucho, con chicas e tal, cos cartos públicos. E, por certo, co beneplacencia do resto das ministras do Partido Socialista, Pilar Alegría, por exemplo, unha testigo dunha das súas festas, con mulleres dedicadas á prostitución no Parador. No, isto non lle gusta, pero que isto é gravísimo, que unha muller socialista de esquerdas e que nos veñan aquí a dar leccións de tal. Pero eu non penso que todas as mulleres do Partido Socialista señan como esta señora que consentía isto e non facía nada, Eu non o penso, eu non generalizo, pero esta señora sí, estaba allí. Esta sí. Hai mulleres no Partido Socialista que son consecuentes e coherentes. Esta non lo era. E entonces, volvendo ao señor Sánchez, que nos compareceu e nos dijo que nos iba a salvar a todos dun apocalipsis now que vai a chegar como convoque eleccións. Entonces, tomándonos por tontos a cada un dos españois que vivimos aquí, porque eu creo que todo o mundo ten capacidade, de momento podemos elexir o noso voto, nos gustará máis ou nos gustará menos, pero podemos elexir. E eu creo que este é o momento en que este señor, con eses escándalos, que é o único caso en Europa, o único caso que lle afectan personalmente, 2 persoas que elixiu como secretario xeral, totalmente enfangadas en ese fango que decía él, e ademais eu creo que se él non sabía nada, se ten que ir por tonto, por torpe, porque tanto tempo que compartiu con estes señores non sabía de que pé coxeaban. Os pon na súa man dereita, na súa man dereita. Sí, porque non era outro cargo orgánico, Non, que hai moitos cargos orgánicos dentro dun partido, un tesorero, por exemplo. Non, este era su mano derecha, elexida por él, porque pois os outros cargos orgánicos xa se elixen no partido. E ainda así, pois non sabía nada. Non poño en duda que non o sepa, pero entón se ten que ir por torpe. E, sobre todo, por darnos a opción aos españois de que podamos decidir. E se a maioría parlamentaria, que non son os votos, sino os diputados, consideran que el debe ser o presidente do Goberno de España, pois haberá que acatalo. Evidentemente, podemos protestar, podemos tal, pero haberá que acatalo. Pero, dende logo, que esta situación que se está dando en España é inaudita. Inaudita. Nunca, xamais, a un señor, por ser declarado e investigar, Pedro Sánchez, o que venía a regenerar a política, declarado, iba a declarar como testigo, non como investigador, lle fixeron unha moción de censura. Lle fixeron unha moción de censura, por bastante menos. Por bastante menos, por ir a declarar. No momento que se fixo, me da igual que vostedes fagan así ou non fagan así. En ese momento, bueno, o señor Rajoy nunca acabou condenado, so primeiro, pero nese momento que lle fixeron a moción de censura e non tergiverse, o citaran a declarar como testigo. E lle fixeron unha moción de censura. E el señor Pedro Sánchez dijo, con un perdón, no basta, que foi lo único que salió a él. Pero aquí é que eran os seus dos números 2, os seus número 2 que elixiu el personalmente, cos que compartiu coche para volver a ser secretario xeral, o que axudaron a chegar ali, e ten que convocar eleccións. E, por certo, o voceiro do Partido Socialista, en aquela ocasión, o mellor a medio señor, no, era o señor Ábalos. O voceiro do Partido Socialista naquela moción era o señor Ábalos. E non podían consentir a corrupción. Eu creo que o que lle pasou a estes señores era que non podían consentir a corrupción se non eran eles os corruptos. Eso é o que lle pasou. Entón, dijeron, a ver, vamos a quitar estos, que se nos acaba el chollo. Porque eles xa, polo informe que hai, presuntamente, os negocios xa empezaran antes desa moción de censura. Bueno, fora bromas, entendemos que a moción está totalmente argumentada, non hai máis que encender a televisión, e que pouco máis queda engadir. Partido Socialista. Bien, antes de nada, comentar que este Grupo Municipal Socialista rexeita totalmente a corrupción.
veña de quen veña, veñan dos nosos ou dos que están enfrente a nós, eso é evidente. E desexamos que a xustiza poña en riba todo o que poida e chegue hasta o máis recuncho dos recunchos, hasta o máis cativo para poder condenar e poñer as penas que merezcan todas aquelas persoas que foron ou fixeron corrupción neste momento e noutros momentos que se podan ir descubrindo. Dito isto, mire, eu lle digo unha cousa. Vostede optou pola fórmula máis sinxela para o Partido Popular, é dicir, eleccións, que convoque eleccións o presidente do goberno. Pero igual que no seu día o presidente actual, Pedro Sánchez, fixo unha moción de censura, fagan a vostedes. Se son capaces de convencer aos grupos políticos que sustentan o goberno do presidente actual, se son capaces, pois fagan unha moción de censura e ganen. Que pasa? Pois que vostedes non inspiran confianza. Os grupos que investiron a Pedro Sánchez, en concreto dous, que eu seipa, ou que superamos nestes días, Partido Nacionalista Vasco e Junts, lle dixeron que non. Ademais, lle dixeron que non pola torpeza, porque hai que dicirlo. O señor Feijóo pode creerse moi listo, pero poñer ao señor Tellado de interlocutor, que un día lles dá caña e na media hora seguinte lle está pedindo, bueno, por el amor de Dios, é que foron a poñer ao máis espabilado da clase, por el amor de Dios. Hoxe te disparo e despois, bueno, mire, eu non me vou a estender moito, pero lle vou dicir un dato, porque parece que todo está enfangado, que España, que a democracia de España está polo chan, etc. Mire, no último informe da prestixiosa revista The Economist, pon a España como unha das 24 democracias plenas, empatada a puntos 8,07 con Francia, e supoño que ninguén dubida da democracia francesa. A mellor agora resulta que é unha dictadura e nos acabamos de enterar, non o sei. Bueno, pero é que, ademais de estar empatados con Francia, a España a pon por enriba de Francia en cultura política e en nivel de liberdades civis. Parece pouco, pero bueno, parecerá pouco, pero é bastante. E lle vou dar un dato que seguramente xa o saben, pero convén dicirlo. Eses amigos que teñen vostedes da extrema dereita, o partido Vox, cos cales ao mellor pensan que van poder gobernar o día de mañán, eses partidos que, ese Vox, ese partido Vox que apoia tanto a Estados Unidos e que é o reflexo no que se quere mirar, o espello no que se quere mirar, pois resulta que nesa enquisa na que España está en unha democracia plena, por The Economist, resulta que a Estados Unidos o baixan de economía plena a democracia defectuosa. Ese é o título que lle poñen. Co cal, eso de que a democracia en España está en peligro, que as institucións, non sei. Quero dicir con isto que busquen outra fórmula, pero esta fórmula desta moción a este grupo municipal non lle convence, non lle convence. Pero é que, a ver, pero quero que lle quede claro, estamos indignados co que está pasando cos nosos compañeiros, con eses tres persoaxes que usted citou fai un rato, Coldo, Ábalos e Cerdán. Estamos indignadísimos. La verdade é que estamos indignadísimos. Pero tamén lle dicimos o que lle acabo de comentar. O sea, vostedes teñen un camiño, a moción de censura. O señor Sánchez, o presidente deste goberno de España, ten dos camiños, ou unha moción de confianza, ou disolver as Cortes. O día 9, disolver as Cortes, xa lle digo eu que non. O día 9 hai un comité federal extraordinario onde seguramente se aportará luz e, sobre todo, hai unha cousa. Independentemente do que quera facer o señor presidente do goberno, está claro que os grupos políticos
que o investiron son, entre eles, vostedes tamén, claro, vostedes tamén, quero dicir, lle piden contas, pero estes grupos que o investiron son os que lle teñen que pedir contas. E se estes grupos políticos, hasta o día de hoxe, hasta este minuto, están mellor con un presidente socialista, están mellor, por algo será. Por algo será. Deixámolo así. Esquerda Unida. Boa tarde de novo. Bueno, eu a verdad, cando vin esta moción do Partido Popular, primeiro pensei, dixen, non son os santos inocentes. Non. A segunda reacción que tiven foi abandonar o pleno, porque me parece unha falta de respeto brutal traer esta moción. Non vou a ser eu, evidentemente, quen defenda o Partido Socialista, que cada un defenda os seus, a min chegame moito co meu. Pero está claro que non quero entrar en el itu más. Non vamos a entrar, aquí fala da muller de Pedro Sánchez, do seu irmán, de, bueno, toda a parafernalia. Non vamos a entrar na parella de Ayuso, a toda a súa familia, todas esas mordidas. Me dá exactamente igual. Evidentemente, a xusticia entra donde entra, por pouco que lles guste. Entra donde entra. É selectiva. A xusticia coxea moitísimo do pé dereito neste país. Ben, fora deso, xa non entendo. Eu, ademais, isto a nivel personal, xa non entendo que ninguén en política teña que estar aforado. Cada un ten que pandar co que lle toca, vale? Si ten repercusións o que fixo, non debería de estar aforado, porque creo que todos somos iguales diante da lei, pero parece ser que uns somos máis iguales que outros. Bueno, no caso de que, bueno, claro, teñen vostedes, como di o Partido Socialista, o tema de facer unha moción de censura. Claro, non teñen os apoios. Pero que resulta que é curioso que a Rajoy antes determinadas persoas non lle valían e criticaba a Sánchez porque pataba cos nacionalistas, con outro, con aquel, con non sei canto. Os puxo a todos a caer dun burro. Agora sí que lle valerían se lle desen o seu apoio para unha moción de censura. As bandas, as dobles bandas, vale, as dobles varas de medir. Ben, a mí me parece, sinceramente, terrible e me parece un insulto que o Partido Popular, catalogado como unha organización creada co único fin de delinquir, e non digo eu que consta na sentencia da Gürtel, vale, consta na sentencia. Mire, teño aquí unha copia, se quere ya paso, vale? Non me este dicindo que non, porque teño a copia da sentencia. Pois ya vou a pasar. Ya vou pasar por correo electrónico porque ten 303 páxinas. Eu aquí só teño o fallo da sentencia. Vale? 303 páxinas. Ben, entón, que unha organización catalogada como unha organización criminal se atreva a esta moción, é que me parece vergonzoso. Claro, a vostedes lles interesa moitísimo unha convocatoria de eleccións, por que? Porque para o ano que ven teñen vostedes, creo que son casi 40 casos pendentes de xulgar. Entón, sempre é mellor que vostedes traten de gañar unhas eleccións agora e non despois, no 27, cando tocan, porque non vai a ser que saian todos para Soto del Real, como Cerdán. Entón, bueno, claro, interesan as eleccións. Interesan esas eleccións. Mire, os casos de corrupción do PP, da A a Z, podemos facer un rosco deses de pasapalabra e darlle a volta 4 ou 5 veces, vale? 4 ou 5 veces, e seguramente algunha máis. O que lle falaba eu do caso Gürtel, ya vou a pasar por correo electrónico, vale? 303 páxinas. Perdón? 303 páxinas. É igual, eu non vou a facer máis intervención que esta, porque, como din vostedes moitas veces, estas mocións enlatadas non van a ningún sitio. Pero, mire, se reflexa que, e yo vou a ler, no se trata de un hecho aislado, sino de una forma duradera en el tiempo para delinquir de un sistema que estableció una trama para conseguir comisiones del 3 o el 4% a cargo de obra pública. Se confirma la tesis que manteníamos desde el primer momento, que no son casos aislados ni manzanas podridas, sino que el PP es una organización criminal, una organización mafiosa que se organizó para delinquir, que ha tomado parte en las instituciones públicas para enriquecerse de manera ilícita. Isto está nos feitos probados da sentencia. E estou facendo unha lectura literal, vale? Ya vou a pasar para que, cando teña tempo, 303 páxinas, a lea.
Despois, eu entendo que moitas veces non, entendo que a corrupción normalmente suele estar nas persoas, non nas organizacións. O que non entendo é que no caso do Partido Popular conflúen todas no Partido Popular. Están todas aí. As demais organizacións poderemos ter, non eu digo que non, esas mazás podridas, pero o caso do Partido Popular é sangrante, vale? Por outra parte, acabo así, falan vostedes de dimisións de non sei canto. Mire, hasta onde eu lembro, Mariano Rajoy, a pesar da contabilidade do pago da sede en negros en fondos en Suiza, etcétera, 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 incluso do seu apoio a Luís Bárcenas, Luís é fuerte, non dimiteu. A Mariano Rajoy o tivemos que votar con unha moción 5 anos despois. Lle recordo que Luís Bárcenas foi tesoureiro do Partido Popular. Falaba vostede antes aquí de algún tesoureiro. Ese SMS sería suficiente motivo para que o señor Rajoy dimitise, pero aínda así houbo que votalo. Vale, sí, Luís é fuerte. Luís Bárcenas, lle recordo que xa estaba en prisión cando foi ese mensaxe. Vale. Se vostedes preguntan que andan alardeando por aí mafia ou democracia, mire, no seu caso quedou máis que demostrado que é mafia pura e dura. E xa para rematar, lle vou dicir unha cousiña. Mire, se o PP tuvese a súa organización limpa, aínda que tuvese algún caso illado, bueno, pois poderíamos mirar a moción de outra maneira, porque para nós a corrupción ten que ser cero. E axudar a exixir ao resto da organización, o sea, o resto de organizacións políticas para limpar cada quen a súa. Pero, mire, non se pode entrar nas casas dos demais con intención de facer limpeza, vale, cando un leva, e me van a perdonar a expresión, os zapatos cheos de merda, vale, que é o que ocorre neste caso. E hai, mire, para rematar, lle vou dicir, se vostedes foran quen de decirme neste pleno quen é M. Rajoy, con total seguridade, pois ao mellor lle volvía a dar outra lectura á moción. Pero a estas alturas resulta que ninguén é capaz de descubrir, ninguén é capaz de decirnos quen é M. Rajoy. Vale, entón, se vostedes teñen a seguridade de quen é, porque teñen que saber, e Modín asumen quen é, pois igual lle dou outra lectura á moción. Benega. O problema de partida é que estamos nun estado, nun reino, que por dar 4 datos así, un pouco para situarnos, Duque de Lerma, acórdense de quen era? Hai un valido que lle chamaban daquela, de Felipe III, 1625. Ele era vallisoletano de Tordesillas, tiña solares en Valladolid, só cambiou a capital de sitio e despois volveu a capital a Madrid. É dicir, especulou co chan. Fernando VII xa directamente pasou a cobrar comisións da compra de barcos. A súa cuarta muller comisionaba coa venta de esclavos. Isabel II se quedaba co 25% de todas as ventas e privatizacións do Estado, máis comisións da venta de escravos de África a Cuba. Alfonso XIII, exactamente o mesmo, comisións na venta de armas, e xa por non falar do emérito, aqueles $1-2 por barril que lle compraba a Camps. É dicir, o reino de España é un reino corrupto por realeza. E a partir de aí, os seus súbditos, validos, vasallos e primeiros ministros del ramo, se dedican ao mesmo. E é unha desgracia. E é unha desgracia que en política os partidos sistémicos, que son vostedes dous, estén metidos nese charco todos os días. O Partido Popular, é que é curioso, é que isto normalmente, como vivo noutro planeta de persoas normales, se me escapa, non? Hai unha web moi interesante, casoseaislados.com, que o scroll do dedo que parece que nunca chega ao final. E claro, o PP gaña, gaña. Neses 588 casos de corrupción en todo o Estado, gaña o Partido Popular. 8.155 implicados, non quero dicir que todos señan culpables, ni moito menos, presunción de inocencia total, pero é certo que hai moitísima corrupción e é sistemática. É dicir, non son casos aillados, como se chama a web, porque xa o fan a propósito en plan retranca. Non son casos aillados. E o franquismo
veu a apuntalar eses casos, sí? O franquismo veu a apuntalar desde as empresas públicas, posteriormente privatizadas por Aznar con seus señores, pero e entonces hai unha corrupción institucional desde a monarquía, hai unha corrupción nas empresas porque é a cultura que se lle deron a través das concesións de obras públicas, concesións hidráulicas, concesións enerxéticas. Hai unha corrupción sistemática. E pobre do que chega ministro de Fomento que xa o corrompen cagando leches. Así. E é así. E vostedes veñen aquí con un señor Aznar que dixo aquelo de que el que pode hacer que haga contra Pedro Sánchez. E todo foi pola amnistía aos cataláns independentistas. É dicir, ao odio que ten a xudicatura española, incluída a UCO, a Pedro Sánchez, a dirixencia, é basicamente por chegar a un acordo político cos cataláns independentistas. Senón non pasaba isto. Senón non pasaba isto. Pero que o diga Aznar, o señor dos 12 ministros imputados, cuidado. Dixo Aznar que era o mellor goberno. E todos aqueles, prácticamente todos pasaron a declarar e algúns a descansar os seus osos ao cárcere, non? Por non falar da corrupción valenciana, a madrileña, etcétera, etcétera. É unha pasada. E que vostedes suban aquí o tono e digan que hai que convocar elecciones por el estado de corrupción. Non, claro. E todas as denuncias a todos hai que creelas. Mire, o BNG é o primeiro en condenar radicalmente a corrupción. Que lle dicimos ao PSOE que non vale que chegue a xusticia, porque a xusticia tarde, mal e de dereitas. Entón non vale esperar pola xusticia, porque vai ser tarde, mal e de dereitas. Por tanto, a nosa fe aí é escasa. Que chegará o que chegue. Teñen que tomar medidas políticas. O Partido Socialista ten que tomar medidas políticas para que teña certo alcance a actual legislatura. E nós o que non queremos, baixo ningún concepto, é un goberno peor que o que hai. Un goberno que, a máis de corrupto, que teña membros corruptos, que potencialmente os teñen vostedes, vamos, de campeonato, que ademais seña reaccionario, porque coaligado con Vox, todo o que hoxe aprobamos, vostedes non se atreverían a aprobalo. Ninguna medida, porque o están facendo ali onde gobernan con vos, retirando determinado tipo de políticas, determinado tipo de axudas e atacando dunha forma absolutamente descentrada medidas normais que se tiñan tomado por gobernos incluso dos seus. E iso é así. E vemos agora a reconstrucción de Valencia, como vai ser, hai que preguntarlle ali ao Partido Popular, como van a fazer a reconstrucción, quenes son as empresas adjudicatarias, con quen actúan. E iso é sistemático. O problema é que non falamos de medio millón de euros, ni de 300.000 euros, ni de 1 millón de euros. Falamos de miles de millóns de euros en corrupción sistemática no Estado español. Que se non se roubara, sobraban cartos. E o problema é que se nos achicharran as administracións locais, como a nosa, con escaso financiamento, mentras outros vemos a opulencia, e me dá igual que sendo o Partido Popular, que sendo o Partido Socialista, é unha desgracia para a política que existan persoas que van a ela simplemente a facer caixa. E o do Partido Popular é de sentencia judicial, non o digo eu, o din eses xueces amigos seus que moitos non poden nin ser amigos. Que conste que a mí me encantaría que se algún me pediran ao xulgado, a mí me interroguen como interrogaron ao señor Rajoy. É unha pasada. Eso é impresionante. Como interrogaron a Rajoy. A mí, que me baño e masaje, que me corten as uñas e depois que me depilen. Claro. É dicir, nesas condicións de igualdade da xusticia, calquera pode ir ao xulgado, tranquilamente. É que está para ver a grabación, e non é unha opinión. Se ve ali como corta as intervencións de todas as partes, é unha pasada. Non contestou a nada, non dixo nada, e ainda encima o xuiz lleve cobertura absolutamente. É dicir, vostedes teñen que mirar un pouco máis o que presentan e ese ímpetu tellado que traen nas mocións, reducilo. É un ímpetu tellado, eso sí que é necesidade. E a política ten prazos e ten tempos e ten, en este caso, uns diputados elegidos que van a ser os que decidan, e diputadas, que van a ser os que decidan se Pedro Sánchez sigo ou non sigue, ni máis ni menos. Partido Popular. Bueno,
lamento moito que usted, cando tuvo que declarar, se en algunha ocasión tuvo que declarar como investigado, pois non o trataran desde a tribuna dun xuiz co suficiente cortesía e dilixencia, porque nos podemos remitir á declaración da muller de Pedro Sánchez, que incluso lle ofreceron sentarse nun banco. Nunca o vin, pero realmente que a lei de enxuiciamento criminal sí que o recolle. Entonces, lamentar eso e que cando algún de ustedes lle pase, pois que non o traten coa mesma sentido e que o pidan así, porque os teñen que tratar con respeto, con independencia de que ustedes comparezcan como investigados ou como presuntos autores de algo. Non podemos esquecer, a mí o que me chama moitísimo a atención, a postura do Partido Socialista a entendo perfectamente, é que ustedes son do Partido Socialista. Ainda así, lles vou a decir algo. Son do Partido Socialista, son concelleiros do Partido Socialista e a verdad tamén ten que ser duro chegar aquí e defender isto, porque ten que ser moi duro e máis nestes días. Cando xa o digo, hasta Ferreras de la Sexta, que a Sexta é increíble. O país, digo, os que escoitades a radio, tal pouco os queda, porque quero dicir, entre o país que xa Ánges Barceló por la mañana, que xa empeza con é tan obvio, o que está a pasar, que a ser, escoitase por la mañana, xa hasta di o mismo que todos. Todos. O sea, que non hai do que hai que facer neste país, do que debería de facer o presidente, que convocar eleccións. Os tertulianos destes medios de televisión, bueno, o que escoito é a radio, a televisión non a vexo, pero algún reel así que podo ver, todos coinciden no mismo. Non nos salves. Hai que a radio traballando, está moi ben. Non nos salves. Convoca eleccións. É o que lle están a decir o presidente, todo o mundo. Os mesmos que antes falaban do fango. Sorpréndeme moito, tío, o Bloque Nacionalista Galego nos empeza a contar a historia de España, dun rei, tal, moi ben. Pero que vostedes son cómplices de todo isto. Vostedes sustentaron este goberno, vostedes fixeron presidente de España Pedro Sánchez. Pedro Sánchez non gañou as eleccións. Pedro Sánchez necesitaba todos e cada un dos votos. E ustedes os apoyaron, non en unha, sino en 3 ocasións, nunha moción de censura, nunha toma de posesión ou na seguinte. Sempre nos venderon aquí autopista free, libre, non pagaremos peaxes. Cando se acerca, non sei se está, non van a poñer o de peaxes libres de peaxes, que seguimos pagando, polo menos en Fene, non sei se os de Vigo non o pagan. Non conseguiron nada, cero, e o apoyaron. E ainda por riba, bueno, vamos, unha bonificación, perdón, os que vamos e vimos no día, incluso os que teñen un viaxe de 5 días despois de 8 anos, estamos bonificados. Pero ustedes, no compromiso, e eso non me levarán a contraria, era libre de peaxes, non? Eso que lle firmou o señor Pedro Sánchez e que non cumplió. Pois como iso, todo lo demás. E nada máis. E ustedes son cómplices, o apoyaron, din que a corrupción está intrínseca entre os dos principales partidos do Partido Socialista e o Partido Popular, que hai unha páxina onde se falan dos imputados investigados, que hai máis do PP. Non lle vou a levar a contraria, que realmente en posicións de goberno do que non vai haber é do Bloque Nacionalista Galego. É que ustedes non teñen poder en ningún lado. Teñen un escaso poder, e en España son residuais. Teñen un diputado. Como van ustedes? O sea, é que a corrupción se dá cando hai poder. Eso como que, me acordo cando empezaron a acabar imputados os do Partido Popular, había algún diputado que salía nas televisións do Partido Popular e dicía: no a la corrupción. Ahí estamos todos de acuerdo. Yo voy a ser limpio, yo fui tal. Ya dice una periodista, en concreto al señor Pablo Casado y a la señora Levy, ¿usted ha gestionado alguna vez un euro público? No, pues entonces, ¿cómo se me rasga usted las vestiduras? El que nunca gestionó un euro público no puede decir yo estoy limpio. No, el que gestionó un euro público y no fue corrupto, ahí sí que lo puede decir. Entonces, claro, a postura do Bloque Nacionalista Galego, botando ya bronca aos outros, que tal, é que é evidente, porque gobernan nas comunidades autónomas, gobernan en España ou gobernaron en España, e é evidente, ustedes, eso non lles vai pasar. E foi en Galicia, foi residual, unha chimborada que lles pasou aí, non lograron gañar, o Partido Socialista tampouco, e por un pacto, fixeron un pacto de 4 anos que desapareceu e arrasou o señor Feijóo con outra maioría absoluta que cada ano crece máis. Ustedes o que se deben de plantear que non teñen que ser a moneda de cambio para que un goberno presuntamente corrupto se manteña aí. Pero ustedes siguen colaborando, se reúnen con él, van a pactar con él, e por certo, é que o desgraciado, a desgracia é que vostedes non consiguen nada, é que non teñen forza ningunha no goberno de España de Pedro Sánchez. Cero patatero, ningunha. E, por certo, non lle teñan medo esas eleccións, porque se o que usted di é verdad, para usted sí, e para os 6 membros do Bloque Nacionalista Galego tamén.
Pero para a xente non creen o seu discurso. Vayan unhas eleccións, convenzcan a xente que os apoyen e teñan máis poder en España. Pero, desgraciadamente, para ustedes, eso non é así. Non suben un diputado, ni convencen a población desta comunidade autónoma. Decía a concelleira do Grupo Mixto, no, a min que veño o PP aquí a dar leccións, non sei que, poucas, porque tamén usted debería cumplir a máxima que decía Anguita. La corrupción es corrupción, en la izquierda y en la derecha. Si viene el honrado, aunque sea derecha, de extrema derecha, usted lo votará. Yo hasta ahí ya no iría, como uno de extrema izquierda, hasta ahí no iría. Pero la corrupción, usted, que empieza a falar diciendo, no distingo, mire, señora, para usted el PP é o peor. Xa o deixa claro, moción trago moción. Pero non me veña usted a falar de comparacións tampouco, muller. Porque usted obvia, mire, eu nos anos 80, nací no 78. No 82 tiña 4 anos. A miña conciencia, non sei, usted me leva uns cuantos anos máis. Algo de conciencia nos anos 80 tería usted. E usted recordará los fondos reservados. Bueno, eso ya son dos 90. Aquel da Guardia Civil, os fondos reservados. Recorda, caso Filesa. Os cartos dos huérfanos da Guardia Civil. O señor da Guardia Civil, que ahora sí que xa non me acordo. Caso Laza y Zabala. Roldán, Laza Zavala, los GAL y más recientemente os seres de Andalucía. O escándalo de corrupción máis grande non de España, de Europa. De Europa. No me haga usted así porque es verdad. Y respecto a esa sentencia donde se dice que o Partido Popular era unha organización, esa sentencia foi anulada. Non me pase xa, páseme a que anula. Vale, que igual esa usted non lle gusta. E lamento moito profundamente que usted diga que non existe xusticia e que xira un poquinho máis á dereita. Sabe por que o lamento? Porque lle vou dicir unha cousa. A xusticia, e a mí non me gusta, e precisamente eu sí que podo decir que estou en desacordo con moitas cousas porque profesionalmente me teño que enfrentar a ilas. E realmente a xusticia aplican os xuíces e non todos ao mellor as aplican da mellor maneira posible ou incluso se pode equivocar. Pero sí que lle vou dicir unha cousa. A xusticia é lenta, pero cando chega é como unha pisonadora e non hai quen a frene. E iso lle gusta a quen non lle guste. E lle digo que confíe na xusticia porque posiblemente, o sea, non porque lle vaya a pasar algo malo, porque na vida pues podería usted necesitala. Mire, usted non é certo que lle dé igual a corrupción dun lado ou de outro, non é igual, porque cando unha persona dice aquí, me deron ganas de levantarme e irme, non é igual. A usted, a corrupción do PSOE posiblemente non lle guste, pero pode convivir con ela. Non me quero referir a usted en nome de ningún partido, porque realmente, e non é por faltarlle o respeto que yo digo de corazón, non sei exactamente, creo que Esquerda Unida está solo, pero non o sei. Non sei se existe no Parlamento. Quero dicir, perdone, sei que había 5 concelleiros, Yolanda se foi na anterior legislatura, os deixou tirados, además non puderon facer grupo, despois ela tal, entón, claro, sinceramente, eu estou bastante perdida co grupo de Esquerda Unida. Pero sí que é certo que os que a están representando usted, como partido, como grupo, están apoiando tamén a este goberno. E van a seguir apoiando a este goberno. Usted fala de corrupción cero, pero non é verdad. Corrupción cero hai en Galicia e usted tampouco lle gusta o que fai a Xunta de Galicia en ningún dos seus aspectos. E, por certo, non debería de seguir cos bulos e coa máquina do fango, como dicía Pedro Sánchez. A señora Ayuso non está investigada nin imputada absolutamente por nada. O seu irmán se archivou a súa causa, como se archivou o señor Besteiro no seu momento, que tuvo que abandonar a política, desgraciadamente, porque eu creo que eso foi do Partido Socialista, non do Partido Popular, ou algún outro concelleiro, diputado, cargo político de outras formacións políticas, que a todos por aquí pasan, por todas as formacións. E entonces non viralicemos cousas que son mentira, ni intentamos vendelas como verdad. E cando a un non lle gusta un auto, unha resolución judicial, existe neste país o que serían os recursos. Vale. E créame, eu non desconfío da xusticia, nin siquiera chegados a este punto desconfío da Fiscalía, pese a un fiscal que está investigado. Pero se existiran motivos, existiría un fiscal que Ortiz que haría o posible para que se seguira investigando e ainda así non tería ninguna proba para que se pudera seguir.
Usted dice por que a Pedro Sánchez o apoian, por que non apoian ao Partido Popular, enlazando un pouco co que decía o Partido Socialista, que tiña dúas opcións, presentar unha moción de censura. E, en cambio, a Pedro Sánchez te seguían apoiando os grupos que o fixeron presidente. Menos o Bloque Nacionalista Galego, que ainda a día de hoxe non... Bueno, sí, para evitar outro goberno que sean menos favorables, para Galicia non o sei. Para os acordos que firmaron con él non lles cumpliu ningún. Pois sí, o que me está dicindo usted. O sea, Junts firmoulles un indulto. Primeiro os indultou. Retirou o delito de prevaricación do Código Penal para que estes señores salieran de rositas. E agora acaba de facer todo o posible para que se aprobara unha amnistía. Me dicían antes, donde dixen unha cousa, dixen outra. Hombre, son públicas e notarias esas declaracións de Carmen Calvo, de Madalena que de Defensa, que era antes, bueno, que está en xusticia en excedencia, de Pedro Sánchez. La amnistía non cabe en nuestra Constitución. Lles deu absolutamente todo. Como non o van manter aí? É que se hai eleccións e Pedro Sánchez, ojito, Pedro Sánchez, non o Partido Socialista, porque igual ustedes levan ahora outro candidato estilo destos que se están revolucionando, igual non lles pasa por aí. Pero mentre siga un Pedro Sánchez ou tal, va a seguir amnistiados. Delincuentes, porque son delincuentes, as persoas que se condenan son delincuentes. Non hai presunción. Están condenados, os van a amnistiar. Xa lles deron un indulto e ahora os queren amnistiar. E, por certo, cando falan ustedes que teñen que evitar Pedro Sánchez, papá Pedro Sánchez nos va a salvar a todos, deses patos que existen entre o Partido Popular e a formación Vox, eu non serei quen defenda aquí a Vox. E máis, ao Partido Popular Vox lle perxudica moitísimo, no sentido de votos. Ustedes me entenderán que un señor que vota, ou unha señora, un rapaz, unha rapaza que vota a Vox, non vai a votar o Bloque Nacionalista Galego. Posiblemente a ustedes sí, e posiblemente a los de Podemos, e porque son xente extremista. Entón, van igual para Podemos que van para outro lado. É verdad, eu coñezo a moitos, que foron dun lado para outro, a moitísimos, extremistas, é así. É así. Pois eses votantes virían ao Partido Popular, neso coincidimos. Entonces, en primeiro lugar, nos están perxudicando a nós. E despois, porque hai unha serie de políticas que non compartimos con eles. Pero que está claro que este goberno está sustentado en un grupo, en unha formación donde hai delincuentes. Junts. E despois ten outra, que é H. Bildu, que tamén hai delincuentes. Bueno, exconvictos, que xa cumpliron, etcétera, etcétera. E iso Vox, H. Bildu non levou nas súas listas ningún condenado por terrorismo. O van a negar. Vox non ten absolutamente a ninguén condenado por terrorismo. A agresión sexual a unha muller é algo gravísimo. Moi grave. E o terrorismo é igual. Vale? Las varas de medir. E las risas. Entonces, como o señor Pedro Sánchez, que ten esas dúas opcións, a confianza, a moción de confianza e as eleccións, vai a convocar unhas eleccións? Perdón, ten que convocalas. Como Feijóo vai a propoñer unha moción de censura que non vai a salir adiante? E, evidentemente, porque saben que no momento que o Partido Popular chega ao goberno, a estas dúas formacións en concretos se lle acaba a teta. E a ver se non acaban en prisión donde deberían de estar, o que está escapado en Suiza, no de Waterloo. Algo que nos prometeu o señor Pedro Sánchez. Lo traeré e lo meteré en prisión. Pois non só non o trouxo, senón que tuvo o santo valor de comparecer en Barcelona diante do Parlamento, dar unha rolda de prensa e ninguén foi capaz de detelo. Serían os da UCO tamén que estaban comprados. Hombre, por favor. E iso está clarísimo. Eu podo entender que guste máis, guste menos, a moción é clara e por eso pedimos a súa aprobación e a súa votación por parte do resto de membros da corporación. Pasamos a votación. Votos a favor? En contra? Non se aproba. Punto número 8, perdón, mocións urxentes, que non hai ninguna presentada. Punto número 9, robos e preguntas. Ten a palabra o Partido Popular. Bueno, queríamos preguntar sobre unha solicitud que se fixo por rexistro de entrada. Me imagino que igual a estas alturas está solucionado, pero se non está, rogar ao Concello que o solucione. O desatasco na Rúa Tellerías, no acceso a San Valentín, polas escaleiras. Entendemos que son as de
Tamén trasladar a solicitud da instalación de algún método de ventilación aire acondicionado no complexo deportivo de Cintieiras, que foi solicitado, e se nos pode decir a que se debe, se isto do ximnasio, porque despois a pista está ao aire libre. Despois, hai unha señora que pide por rexistro de entrada que se poña solución a un problema que se arrastra desde fai máis dun mes e medio, e que dificulta as rutinas dos veciños e traballadores. O que podemos ver no rexistro que un socavón na carretera da Ribeira número 37. Un veciño solicita que a policía poida facer uso dun sonómetro para realizar unha mediación correcta, poñer unha denuncia, preguntar se existía un sonómetro, fai uns anos que se comprou co furgón un sonómetro no furgón de atestados, e preguntar á concelleira se vai a facer conta a Cadese vai facer conta desta solicitude ou non. A Mancomunidade de Concellos da Comarca de Ferrol solicita a este Concello que se realice o ingreso indicado, unha aprobación de liquidación dunha cota global do exercicio do ano 2024, e tamén require o Concello o ingreso da cota de 2025. Entón, queremos saber se isto é normal, que non se suelen requerir estas liquidacións e por que non se pagaron. Tamén volvemos a xogarlle que solucionen o paso de peóns de Vilar do Colo. Dixeron en comisión que solamente un, porque o outro lado era de Cabañas, entonces nos lle preguntamos que, sabendo que solamente lle corresponde unha mitad ali diante do Lidl, para que procederon a pintalo todo. E nos consideramos que por un tema organizativo, que o mellor sería que antes de empezar a falar ou a pintar, que falaran con Cabanas e que se puxeran ustedes de acordo para emprender as obras que fose necesario de mantenimento do polígono que mantemos en común. Na comisión, o concelleiro de personal dixo que estaba traballando para unhas novas instruccións relativas á xornada laboral. Nos entendemos que as aprobadas, según esta dación de conta, entendemos, por tanto, que as aprobadas no ano 2014 siguen vixentes. E a pregunta é se se están cumplindo ou existen reparos por parte do Goberno local á hora de conceder permisos, xustificación de ausencias, etc. Tamén, 2 de xullo, onte, Naturgy presenta reclamación de débeda de contrato de suministro de electricidade con un aviso de corte de suministro. Queríamos preguntar a que se debe este requerimento e canto debemos e porque nos avisan que nos van a cortar a luz. Despois, queríamos preguntar se o Concello está a desbrozar fincas particulares. Vamos a preguntar en concreto por unha, porque pode ser unha execución subsidiaria, pero nos gustaría que se nos aclarase. O edificio que está, a parcela que está ao lado de Aquagés, do edificio de Aquagés, e antes do Muiño, é unha propiedade privada. Estes días estaban cortando personal do Concello municipal. Se de ser unha execución subsidiaria, pois o faría unha empresa para fatar a factura. Entón, nos gustaría saber por que se foi a cortar, se é unha execución subsidiaria ou se decidiu cortar polo Concello. Despois, en relación coa pregunta do camión do lixo, vemos unha factura que está aprobada, temos o decreto que é de 14 de xuño, dunha xunta de goberno que aproban facturas, e en concreto aproban esa factura que lle preguntábamos antes. Decía a señora alcaldesa que estaban traballando nun renting de alquilar un vehículo, pero resulta que, dun vehículo do lixo, facer un renting, pero resulta que hai algo de alquiler, que nos expliquen exactamente esta factura, que contrato de alquiler que existe, e a raíz das declaracións do voceiro do BNG, esta é unha factura de reparación dun vehículo do lixo, matrícula 2659, Madrid, Navarra, Whisky, por 3.315,4, un albarán do 2 de xaneiro de 2025, e preguntar que a raíz das manifestacións que fixo o voceiro do Bloque Nacionalista, que se nos pase copia dese contrato, que din ustedes que tiveron que cumplir, por que temos que reparar un contrato
o sea, un vehículo que está en alquiler, si existe ese contrato de alquiler, e que realmente pasou con respecto a eso. E tamén queremos a copia desta factura que se nos rea remitida en papel ou se nos indique onde está, igual que o contrato. E nada máis. Partido Socialista. Gracias. Bueno, este pleno está indo moi lonxe. Vamos a intentar abreviar. Preguntamos porque vimos un escrito presentado o día 16 en canto a prestacións de servicio de axuda no fogar os sábados pola tarde e os domingos. Se nos pode decir algo sobre este escrito. Reclamación a efectos de prestación do servicio. Dice así o título, non? Tamén, si xa o día 23 presentou un escrito ao Círculo Mercantil Industrial de Unidade de Fene solicitando que nos meses de verano se faga a recollida de lixo con máis cadencia, non semanal. Non sei se estudiaron isto, se es deu tempo ou non, dado que eles argumentan que as súas instalacións teñen moita afluencia de público nestes meses de verano e se acumula o lixo ali. Non sei se preguntou a voceira porque sei que preguntou por un afundimento dunha rúa, non sei se é da Rúa Santiago de Barallobre, se fixo esta pregunta, se non a fixo a facemos nós. O día 27 de xuño hai unha comunicación dun afundimento dunha beirarrúa en Rúa Santiago de Barallobre. Non sei se xa o coñecen, se a teñen programada ou que. E despois queríamos facer alusión a que un mes máis, é normal neste período de tempo que estamos, observamos que prácticamente todo, o 90%, son solicitudes de limpeza de maleza, de denuncias de maleza e tal. Como temos este tema? Non sabemos se xa se nos incorporou a persoa que fai os informes ou se vostedes están buscando no caso de que non se incorporase, están buscando algunha medida para dar solución a todos estes escritos que se están a presentar. Nada máis. Sí. Con respecto ao desatasco da Rúa Tellerías, xa está feito, foi cando se fixeron as obras ali, pois quedou unha arqueta atascada, pero xa se procedeu a súa limpeza. Sobre o socavón da Estrada de Ribeira, é unha estrada de Deputación, hai unha obra que se presume, cando menos, que vai a ser moi importante, que chega moi abaixo, hai unha solicitude dende a Deputación a Augas de Galicia e están esperando polo permiso. Xa dixeron que polo menos de 2 a 3 meses que tardarían co permiso, entón, pois aí o Concello pouco ou nada pode facer que informarse casi todas as semanas de se teñen algunha novidade. Sobre medicións sobre a Policía Local, hai varias medicións pedidas. Eu isto informo porque sei que estaba eu con todos estes temas. Hai unha solicitude para o Concello de Narón para facer unhas medicións e se está traballando en ese tema. O corte do suministro, eso que dixo o de Naturs, e sí que hai algunhas facturas pendentes, agora cando xa se remate o extrajudicial se procederá a ir pagando facturas con máis normalidade. E co tema do camión de lixo xa revisaremos todo e contestaremos a todo eso que preguntou vostede. Polo? Sí, en relación na Rúa da Fraga si hai unha execución subsidiaria, hai unha queixa por escrito además, tanto de Antonio como de Mercedes,
dos veciños dali, que están bastante rodeados polos abandonos que hai en esa zona, e logo as instruccións están vixentes, si e non. Son de 2014, hai aspectos que están vixentes e hai aspectos que non poden estar porque están superados polo marco legislativo actual. O único que se fixo foi, en algún caso, dar lectura a esa instrucción para que quedara claro que son cada concepto, porque había algúns funcionarios que confundían os conceptos e se tomaban, interpretaban dunha maneira que non era para nada que facían o resto dos funcionarios ni para nada a correcta. Non pasou, non hai máis nada. E se vai traballar novas instruccións que se axusten aos marcos legais actuais, que estas afortunadamente están superadas. E despois o escrito do día 27 estiven hoxe ali na rúa Santiago e efectivamente todo o río dende a fonte do Bispo desa zona que baixa o río o regato este de Barallobre por detrás da Liga de Amigos. Claro, un río que vai moi metido polo medio das casas e non sei, de haber 30 ou 40 anos, cando se ancheou a rúa Santiago, canalizouse por unha das beiras rúas o río e atravesa dúas fincas. O río vai facendo eses, lóxicamente, e nunha desas eses métese por debaixo do patio dunha casa na súa entrada, que xa o fai na seguinte vivenda non, na seguinte máis. Bueno, o río vai saltando, canalizado en moitos tramos, e en este caso o tramo que está conducido por debaixo desa entrada desa vivenda, pois está afundido. Afundido, polo que nos comentaban ali, son tubos de formigón postos en seco, é dicir, cara con cara, non son tubos que encaixaran, nin son tubos de plástico. Por tanto, aí o máis probable que a propia inercia da auga os separara e excavara de arredor, que xa pasou máis abaixo antes do problema que había na carnicería, xusto na curva, que se metía o río no saneamento, estaba todo mesturado precisamente polo desgaste desa tubería. Entón, bueno, habrá que actuar, ver, competencias, ao final é do Concello todo, non? A estrada de Diputación, o regato a competencia de Xunta, pero ao final o que solucionou o de abaixo e o do anterior veciño foi o Concello e que será o Concello o que busquemos, poñendo lóxicamente coñecemento de ambas administracións a cousa, pois teremos que mirar de que forma, primeiro vendo realmente o dano que hai feito, ao alcance do dano, e posteriormente buscándolle unha solución, non? E despois informes de malezas, sí, hai 2 policías en segunda actividade e contamos que para a próxima semana se incorpore un deles que non estaban traballando. Con todo, si hai moita maleza, hai a mesma que todos os anos, pero cada vez hai máis veciños e veciñas propietarios que cortan voluntariamente. Eu creo que é algo. E un problema sistemático é que aquelas parcelas que están abandonadas e que non teñen propietario coñecido ou, cando menos, propietario fene na contorna, pois, efectivamente, hai que irlles encima porque non queda outra. Quedaba aquí unha sobre o aire acondicionado. Penso que dixo vostede da piscina. Era da piscina. No, pero era da piscina, porque, bueno, estuvo un par de días sin utilizarse porque hubo que cambiarlle unhos filtros, pero funciona correctamente e era na parte de arriba do ximnasio. Vale, entón, eso xa estaría. E a finca daqui, da limpeza, sí que se fixo como se fixo a de frente, porque é certo que, polo menos ese trozo, están requeridos, non contestan, entón, bueno, pois había un problema de ratas e de problemas, sobre todo, de ortigas para pasar, entón fixemos ese corte, bueno, pois o máis próximo posible ao que a beira rúa, igual que se fixo na finca de enfrente, que ten exactamente o mesmo problema, e é moi complicado facer esas comunicacións cando non se sabe moitas veces quenes son os donos ou aínda que se fan, bueno, son moi lentas.
Falta do escrito do CMI, que evidentemente terémolo en conta, porque sí que é certo que nestas épocas pois hai máis movimento, máis tránsito, se produce máis lixo, sí. Perdón, aproveito para facer un rogo, que esqueceuseme antes. Na Rúa da Fraga quedou un cartel de carretera sin pintar en unha farola, entón habría que quitarlo porque xa está rematada. E ao mesmo tempo a sinal de peóns luminosa que funcionaba sempre, día e noite, ás 24, resulta que está desconectada. A ver se a poñemos outra vez conectada. A única que funciona. Bueno, pois penso que está todo contestado, damos por rematado o pleno, hai unha palabra pedida, Toñín. Vale, informo que para pedir a palabra sempre ten que ser antes de que inicie o pleno.